Moi ben. Vou a cambiar a pantalla. Antes que nada, que sempre se me olvida. Eu debería preparar os feitizos, xa que fixamos un descanso largo. Tedes que facer un descanso largo. Ah, no, fixéchedelo antes. Claro, é verdad. De Feito, todo seleccionado. Vamos a ir co resumen. Antes que nada. A última vez, o que vos lembro que fixérades era sair victoriosos dunha cova tras un combate que fora bastante duro. De feito, se mal non recordo, levantáchedes pola mañán, decidichedes entrar e salíchedes a duras penas dali, pero victoriosos. Certo? Certo. Moi bien. Entón, o seguinte paso do que queríades facer unha vez fuchedes capaces de completar os obxectivos que tiñades era decidir ir a posición, a dirección que o grifo que habíades axudado e salvado se había dirixido. Tras, bueno, facer unhas cuantas investigacións, vamos a chamalo investigacións por non decir tirar da supervivencia de Thrall, gracias á axuda de Oxalis. Que va, foi sí. O Portent. A axuda de Oxalis. Dixeches, empeza por aquí. Sabes, ou recomendaste que fixera algo grazas aos teus sonos. Entón a Thrall saliulle de puta madre facer esa supervivencia. Puido ver moito mellor, ou sabes, deu ese curso de accións donde nos permitiu chegar a esa cova húmida, moi pechada, porque cando chegabades ali, isto non parece un niño de grifos, porque os grifos están máis acostumados a coller sitio nas alturas, están acostumados a ter o ceo a súa disposición e non meterse en buracos escuros e húmidos como o que acabades de chegar. E claro, vedelo na distancia, vedes como hai ese recubrimento, esa palla, madeira, ervas acumuladas ao redor da cabeza asomando dese grifo que vos habíades visto e curado. Entón, vamos a dar aí máis voltas. Despois das mortes de uns ou de outros, iso dá igual, rapaces. Vos estades aquí agora, vivos, completamente vivos, e vos me decides que o que ides facer. Vou sacar a canción triste, que non sei por que estaba poñendo. Vamos a deixar a música. ¿Está el grifo ahí o solamente está el nido? Non vedes? Me pregunta. Ah, sí, vale. Perfecto. Vale, sí. ¿Alguien me recuerda qué hemos venido a hacer aquí? Yo solo seguía atrás. Venimos aquí a seguirlo. a ver si está bien el grifo. Ah, me alegro. Vale. Intentar robar un huevo. A ver, estades nunha distancia prudencial, vale, donde o grifo non se decata a vosa presencia, pero vos vedelo, é unha criatura grande que, bueno, asoma a cabeza a través do seu propio niño, non? Polo tanto, vos me decides que o que queredes facer. Podedes achegarvos a él para comprobar que efectivamente este todo correcto, ben e demais, ou dar media volta e pirarvos. Vos decides. Chegachedes aquí para darvos agora a volta? É a pregunta que teño. No. Claro. Pues me acerco y... ¿Puedo tirar que medicina o la trato con animales? Habíamos dito que era trato con animales o outro día. Sóname que sí. Porque... Sí, xusto. Habíamos preparado que era trato con animais. Dalle. Se medo. Vale. Vou a sacar aquí as tiradas estas. Este zen que sacou Roswell antes. Esto era Animal Handling, ¿no? Animal Handling. Xusto. Eu vou usar un feitizo para facer Comprehend Languages. Comprehend Languages permite falar co idioma Entiendo.
entiendes el significado de cualquier lenguaje que puedas escuchar. Pero, claro... La comunicación entre los animales es... al final nada de lenguaje. No. No. Para mí el lenguaje sería aberración o os planos ou así. Correcto. O grifo como tal non ten ningún lenguaje co que falar. Non fai falta que hagas tus feitizo, porque aquí aclaramos as reglas. Ademais, hai un feitizo moi específico que é o de falar cos animais. Vale. É dicir... Bueno, pero unha cosa é falar con eles e outra cosa solamente é entender o que escoitas. Este non ten... Sí, dentro... Eso era un punto tamén o que iba a decir. Dentro de que ti non teñas un lenguaxe para comunicarte co outra criatura, ti, a través de xestos, de expresións... Eu, por exemplo, podo ir xunto ao meu gato, poño un tono en específico e sabe que está facendo algo mal polo tono que poño, non? Ou ao revés, cando eu quero dar algo, poño un tono distinto, amoso certos xestos, sabes? Pode haber unha comunicación, aínda que non sexa a través dun lenguaxe en común. Se eso é o que dis. Pero volvendo á tirada que sacou Fral. Fral, a túa tirada era para ver... Sí, dime. Para ver si estaba todo bien. Bien. Vale. Ti podes ver co grifo na distancia, porque aínda non nos acercamos. Podese ver calmado, tranquilo. Podes ver esos ollos casi non reptilianos, non, pero que miran cada unha as distintas partes do que é a cova, pois como que sentindo a presencia de que vos acabades de entrar. Non é que está alertado, pero é o que podo dicirche. Non podes ver o seu estado actual. Terías que acercar e aí deixaríache repetir a tirada en todo caso. Ben, Oxalis acaban de recordar unha cousa bastante importante, vale? Que o seu paxero despois de cantas horas... Podesme repetir, José, cantas horas de viaxe fixo o teu paxaro? Seguidas. Tuvo todo un día fora, desde a mañán... Sí, desde a mañán cedo, que saleu cando Rosval estaba facendo o ritual da arma, hasta ahora. Hasta agora, o sea, literalmente pasaron 24 horas desde que chegou a lá e che buscou aquí, verdade? Non, porque según isto estamos a 1 da mañán, non sei que hora é real. Ai, coño, é verdad, perdón. Son as 12. Pois entonces máis dun día. Sí. Ir alá e volver levoulle moito tempo. E pregúntoche, que é o que trae con ela? Que é o que trae Bibi? Un saquiño, unha bolsiña de tea, onde que contén un pequeno surtido de galletas feitas caseiras. Vale. Pois, compañeiros, mentras Tral está investigando, comprobando, mirando este paxaro ao grifo, podedes advertir que detrás vosa chega compañeiro o animal de compañía, o animal familiar, chamámoslo como que irades, de Oxalis, que efectivamente trae o que acaba de describir Josebi, un saquiño. Vancho entregar na man e, bueno, xa sabes o que significa, que é chegado Bibi. Perfecto. Te he echado de menos, pequeña, y la acaricio y cojo la bolsita para guardarla. Ben, subes hecho hombro como se foras un pirata. A ver que digas o contrario, agardes no bolsillo, pero... No, de feitos, depende de como está a situación, intentaría usarla como intérprete ou como axudante para tratar co grifo. Vale. Tral, vas te acercar ao grifo? Sí. Vale. A canto te acercas? Uf. El grifo, a medida que me vaya acercando, no puede tener una actitud. Sí, por supuesto. Que es examinar cómo va reaccionando a vos, ¿no? Sí. O sea, hasta donde me permita el... No sé si me explico. Sí, sen allanar o seu terreo para que... Claro, mordisquear.
Bueno, vamos a decir que a cova está ben iluminada, non? Hai distintos buraquiños, accesos que permiten pasar a luz ben. E aínda que ás veces pode facer un pouco difícil camiñar entre estas pedras, os fungos e o musgo, pois chegas, vamos a decir que a uns 15 pés, vale? Aí é cando empezas a advertir a criatura que se deu conta da vosa presencia, pero parece calmada. Parece que despois do que fixechedes por ela non dá esa combatividade, non? Que podería dar un grifo salvaxe que poderías atopar por ali ao chegar ao seu territorio. Pero ainda así, como ben acabas de mencionar, ao mellor acercarse demais pode ser un perigo. Podería, non sei, tes que probar. Porque desde a distancia onde estás ahora mesmo non podes ver ben se ten algunha ferida, se lle manchou algo ou se pode manterse de algún xeito. Ti biches como voou para aquí a duras penas cando lle arrancache dese virote que se había incrustado. Voou como pudo hasta chegar a esta zona. E de feito, vamos a mencionalo tamén, o camiño que vos estades seguindo agora podedes ver como están a terra movida, non? É dicir, non é o mesmo unha criatura que vai andando que a que vai arrastrándose. Se, por exemplo, eu vou me arrastrando polo chan, pois deixo un rastro de literalmente como vou arrastrando hasta o sitio onde estou chegando. E o que quero definir agora mesmo é que sí que podedes ver entre todos na terra como hai esa área esparcida, esas rochas, sí, esas cousas, esos pequenos detalles que vos dan a entender de que ou unha ala, unha parte da criatura non está completamente curada. Normal, necesitará repouso e jugar. Que faz, Ral? Tiene que tirar otra vez. ¿Cómo era? Animal Handling. Terías que acercar máis. A 5 pés. Que puño complicado. Gústame pitar. E pillar un pouquiño. E picotear tamén. De momento parece calmada a criatura. Pues me acerco. Si necesitas ayuda, puedo intentar. Yo también. Me acerco yo y tiro otra vez a 5 pies. Vale. Ves que a criatura efectivamente é moi grande. Vale. O sea, literalmente 4 veces máis o teu tamaño, prácticamente. Cando chegas ao niño tan xigante que ten, desde a distancia non parecía tan grande como o tes diante túa. E parece que literalmente se fixeron a casa dentro para meterse e solo sacar a cabeza de vixiante. Tes sorte. Parece que o trato, o cuidado, a calma coa que estás indo acercándote á criatura non altera o seu temperamento. E permíteche acercar. De feito, cando te acercas o suficiente, daste conta de que a criatura como que se estira un pouco, sabes, como que está preparada para separarse do niño un pouco. E neses xestos, que non son ameazantes hacia a túa persoa, vale? Podes ver como efectivamente, no punto onde lle deu co virote, e quizáis o esforzo de vir hacia o seu niño non axudou a que pudera recuperarse antes. Vai necesitar descanso e seguramente algún que outro trato ou cuidado. Pero parece que é amistosa hacia ti, a criatura. ¿Podría tirar medicina? Naturaleza. ¿O no serviría? ¿Naturaleza? Sí. Nature. Uy. Ay, carajo. No, a ver. Por el claro, ser afortunado. Si non te... Vas a ser afortunado para... Non me falta. Fai caso, non me gastes aquí. Vale, ti daste conta de que efectivamente a criatura... O que tens que prepararlle a criatura non está nos teus coñecementos. Probablemente sexa para alguén ou algo máis específico que ti. O que sí, daste conta
de que a criatura nos xestos que dá en esa... Joder, ves como esa ala esquerda non a pode mover tanto, parece que está como arrastrando, non? Está a facer uns pequenos xestos. Está a facer uns pequenos xestos para que te achegues aínda máis. Ti me dis. Entonces me acerco. Yo que estoy un poco más atrás junto con Rosval le susurro, como la lía ahora, creo que le puede arrancar la cabeza de un mordisco, ¿no? Sí, mira, aí o que saliste moita razón, Fral. Ti ao mellor non escoitas, pero vamos a dicilo así aos aventureiros, aos xogadores. Os grifos, ¡buah! Que increíbles son cando dan picotazos, e cando dan críticos neses picotazos. É impresionante o ben que desnucan cabezas a maioría dos aventureiros que se enfrentan a estas criaturas. Mais creo que Thrall aquí non tería medo ningún. Non creo que dubidara de nada e estaría bastante calmado. Non sei se me podes confirmar ti, pero... Sí. Pois eso é. Acércaste, achegaste á criatura. É raro. É raro de que ti sepas isto, mas presíntelo, non? É como que a criatura estáche de algún xeito dache a sensación de que che está a pedir axuda para poder camiñar, vale, para poñer a andar. Pide que poñas o teu corpo para que non teña que arrastrar a ala, que cando estás tan cerca podes ver que sufriu o que implica ir arrastrando unha destas extremidades que non debería de estar dese xeito. Vale, podes ver como hai arañazos, hai outras pequenas feridas que están xurxidas de literalmente haberse arrastrado hasta aquí. Vale facer? Sí. Bien, compañeiros, vos desde a distancia, vale, por resumiro un pouquichiño, podechedes ver como o grifo saliu ante a presencia de Thrall. Thrall acercouse ainda máis a él, e na distancia vedes como esa ala esquerda abre de maneira moi lenta, no? Como vai desplegando, e de repente a posa en riba de Thrall ata que o oculta. Eu digo vos eso, nada máis. Agora ben, Thrall, donde estás agora mesmo, en a posición a donde se dirixe o grifo, detrás do niño, daste conta de que hai unha especie de pequena gruta donde, bueno, vamos a decir que o grifo colle o suficientemente ben como para que non ter que ir agazapao, vale? E ti, vamos, colles da bonda, vale? Parece que o grifo vai en dita dirección. Que vas a facer cos teus compañeiros? ¿Es impresión mía o lo está cobijando como si fuese un polluelo? Se va a comer a Thrall. Vaya, ha sido bonito mientras dudo. Volvo á pregunta que lle fixen a Thrall. Thrall, parece que a criatura estáche intentando levar por unha pequena gruta que é ao interior. Lo dejo que me lleve. Vale. Compañeiros, Muy solo, ¿no? Claro, esa é a pregunta. Por que debía de temer os teus compañeiros esta criatura? Vale, entiendo. Compañeiros, que ides facer? Vos vedes que Thrall está coa criatura, a criatura non respondeu agresivamente, non escoitachedes ningún grito. Tiradme naturaleza, porque eu quero saber se vos sabedes que é o que cojones fai un puto grifo cando está enfadado. Nature. Nature. Joder, espero que Rosval saque máis sendo de fora, que saque máis que todos que estén aquí, porque me vou descojonar, ¿Podría usar guía para analizar la situación? Sí. Ti pensa que Guidance pode te axudar a facer calquera cousa? Vale, non tedes ningún problema, vale. É dicir,
Isto é coñecemento básico dos grifos e incluso de algún tipo de aves ou mamíferos. Cando están nunha situación perigosa, poden utilizar algún tipo de berrido, non? Para intentar asustarvos. Vou non deixar nesa palabra, non vou a ser refinolis. Xa está. Amedrentar. Grazas. Amedrentar. Non o vou repetir. Non o vou repetir. Esa era a palabra. De momento non está reaccionando así. Eso é o que quero comentar. Parece que, polo de agora, está sendo amistoso co voso compañeiro Thrall. Pero vos, que erades vos aí atrás? Deixades que desaparezan na oscuridade do fondo da cova, detrás de ese niño tan grande. Voume acercar un pouco para ver como reacciona. Eu simplemente vou ir detrás deles, pero a unha distancia prudencial. Vale, vamos a decir que chegades ese umbral dos 15 pés, non? Donde Thrall quedouse contemplando o grifo na distancia. Ides ver como o grifo se vos queda por uns instantes mirando para atrás, e cando advirte que estades chegando, continúa. E continúa por ese camiño con Thrall apoiado. Coxeando? Non creo que teñades problema ningún en achegarvos a él. Vamos, coa tirada de naturaleza hasta Thrall sabría decir: «Ei, non hai problema!» Non hai problema, é o noso amigo. Vale. E Roswell estás desconfiado e con razón, pero Xalis e Thrall agora xo entenden un pouco mellor. Xa ven o rollo. E o rollo é que de momento sodes todos amigos. Parece que sodes aceptados no seu territorio de momento. E estamos guiando algo. Mira, Axalis y dice: ¿lo seguimos? ¿Nos quedamos? Por lo que puedo ver, creo que efectivamente lo ha aceptado como uno de sus polluelos. Así que estaremos bien. Entonces no le disparo. Ni se te ocurra. É a pistola. Sí. Pistola anda, canta. Vale, seguídela. Bueno, a pistola pode estar tranquila que matou bastantes, Eso é certo. Nunca é suficiente. Eso é certo. Seguideslo ao voso compañeiro. Sí, pero eu a unha distancia prudencial, mentre vale. Así. A medida que ides andando, ides vos dar conta de que Thrall está axudando a este grifo para que a súa ala, que parece que está nunhas condicións malas, non sufra a camiñata que vai a pegar. Parece que o virote que retirachedes e lle deu á criatura afectoulle, e voar máis despois de eso non a axudou a recuperarse, senón a facerlle algo máis de ferida. Polo tanto, parece que el ala todavía no se ha recuperado. Ay, ten sentido. Maldita sea, me he equivocado. Le está ayudando. Me voy a acercar para tratar de ayudar también. Ben, eu, mentras sigo camiñando, miro se hai restos de, non sei, corpos, tal vez algunha presa que deixou, algún tesouro mío. Bien. Vasme tirar investigación. E vouche dicir unha cousa, tira con máis 2. Porque non me acordaba de facervos esta tirada e ti acabas de recobrar mentre ides polo camiño. Yo no. No, solo Rol. Porque está tirando investigación. Está tirando outra cousa. Vale, Roswell. Aquí unhas cuantas cousas bastante raras, vale, moi extrañas. Ti, ao mellor, pode ser que non sepas como son as costumbres, comportamentos dun grifo, pero só hai un niño, non hai nada máis. Non hai restos de comida, non hai restos de cadáveres, e de feito o camiño que están seguindo os teus compañeiros acompañados polo grifo está moi feito. É dicir, notas rastros de huellas humanoides,
É como se isto fora o paso de algunha criatura maior. Humanoides, insisto. Que tipo de humanoides? Non o saberías, de momento. Nin polo tamaño dos pesos, sí. Se son moi grandes, moi No, pequenos. pero hai un porqué. Ao mellor si que o sabes, pero vámoslo deixar para despois. E xa verás o porqué. O que si daste conta, vale, de que as huellas non teñen moito tempo. Quizáis ao mellor 4 días, como moitísimo, vale? Quizás como moito. Como moito. Bien. Agora si, a medida que ides andando, que ao mellor botades uns 10-15 minutos andando por aquí, parece un entramado de covas que siguen, empezades a escoitar o vento, unha brisa que ven desde a dirección donde estades. Algo forte. Feito, hai un olor incluso agradable. E entón, vais a luz. Ben, vamos a cambiar de mapa. Vale. Ao fondo da cova, ao que vos estades dirixindo, esa luz non ven dada por ningún efecto máxico. Esa luz non ven dada porque hai algunha pedra que ilumina. Non, nada de nada. Nada de ninguna cousa que huberades visto ata agora. É o propio sol. Pois esta cova dá unha apertura dentro do que parece unha montaña, nunha altitude moi grande. E o que vos chama a atención é que efectivamente hai unha serie de construccións de unha antiguidade moi grande, e que a maioría delas, tamén cabe decir, que ainda se manteñen nun ese estado ruinoso, derruído. Pero hai dúas delas, dúas principales, que é como as que estamos vendo na imaxe, que parece que teñen vida. Foron reparadas con quizáis unha pouca madeira. Foron como... Vos sabedes ao que me refiro. É como cando vedes que hai unha casa e en vez de tirala abaixo construyen nos cementos que xa había, non? E hai ese choque de estilos, non? A pedra está posto dunha maneira cun un tipo de florituras, adornos e... Joder, non quero poñer mal en plan isto é barroco e ora é o gótico por riba, pero ese é o rollo. Aquí construíron por riba. Parece que aproveitaron o estado ruinoso destas casas e utilizaron os xustos suficientes para que as criaturas que están aquí poideran vivir agradablemente, ou polo menos con certa comunidade. Pódese apreciar nas paredes de pedra, pero os pisos superiores como nun material de madeira ou algo así, non? Xusto. Parece que intentaron aproveitar co que tiñan a man, ou co pouco que habrían traído. E ora ben, vou vos a preguntar, e isto vai enlazado co que antes descubriu Roswell, e non lle podía dicir. Chavales, que raza está aquí? Que raza é a que vamos a topar aquí? Que especie de criatura vamos a topar aquí? Ten que ser un humanoide, non me viñades agora a decir no, son todos homes gigantes, lagartos con pés de ratas. No, vamos a coller unha que existe. De feito, outra cousa a mencionar, cando vedes esta apertura podedes ver na distancia tamén distintos grifos sobrevoando a zona. E o que vos chama a atención, vamos, é a árbore vermella que está no medio tras unha estatua que tamén ten máis anos que a fame. Vale. Agora ben, idesme definir vos que especie atopades aquí, porque entre esas ventanas, entre esas edificacións que están mezcladas coa pedra milenaria e a madeira que utilizaron para, bueno, poder vivir aquí tranquilo, que tipo de criatura vedes? ¿Elfos? Hai alguna criatura que teña alas? Humanoide inteligente. Sí que hai. Os asimares, por exemplo. Sí, pero sin ter que ser tan celestial, os aracroca son especies de humanoides voadores que teñen alas. De feito, lévanse bastante ben cos grifos justamente por eso. Pero prefería deixar vos elixir a vos por si víades algo máis interesante.
A mí o único que me viña a cabeza ou eran ou dracónidos ou tengus. Tamén, os Kenkus tamén valerían. E que os Kenkus creo que non poden voar. Bueno, os Tengus creo que son outros. Sí, no, Kenkus. Vos me decides. Están os Kenkus, que estes non poden voar. Os Aracocra, perdón, tal, que son como unha especie de humanoides ave rapaz, vale? Bueno, se non podedes me dicirme, pois mira, aquí que son homes tortuga. Que carallo farán os homes tortuga cuidando os grifos? Tengo unha idea. Tes unha idea? Comenta. Son chilenos. De los Andes, ¿no? Andinos. Vamos a... No me extrañaría que sacaran algún juego de algún lado y que esté bajo volcanes y ella en chilenos abajo, Dios. Vamos a centrarnos principalmente en especies, ¿no? Si son humanos, si son orcos... Los hobbies. ¿Sabes? Medianos. Oh, Es que yo no tengo tanta experiencia, entonces no sé, debería pasa nada. Ti decirte. describe e topamos algo. Pero para pensar entre os... Algo así como... ¿Cómo puedo explicarlo? A ver. Un amante Pero mejor religioso. lo busco. Humanoide. hay hombres pájaro, hombres cuervo. Bueno, incluso en las montañas podrían ser enanos. Tamén. ¿Orni? Orni. Podrían ser Orni. Orni, son hombres pájaros, por así decirlo, pero como son os más do pájaros que Zelda. hombres. Sí, básicamente. Pues esos son similares aos aracocras. Eses. Se escribes así, espera un momento. Paso aquí para que podas velos. Mira, aquí o tedes, no choio de Salmarsh. Sí. Vale. Sí, llegamos todos a esa conclusión de que os aracocra, mi madriño, vou me arrepentir do nome, os homes páxaro, que panchupen. Chegamos a conclusión de que os homes páxaro, os orni, Temos un DM disléxico. Dios, son eu. Sí, Digo que sí. a mí gusta a idea, xa que viven nunha montaña moi recóndita, escondida, e tratan con grifos. A mí tamén pasa. Ben, o que vai a suceder agora, vale, é o seguinte. Vos saídes pola, vamos a decir, a entrada, o pequeno oco de cova que aparece abaixo á esquerda, vale, vamos a decirle aí, desde aí podedes ver todo. Non nos vamos a centrar como que está exactamente aí, porque desde aí non o veríades todo, vale, pero estades por aí, vale, vamos a asumir que por aí. Ben, entón, dende aí vamos a ver. Vai haber apostados nesas casas xente que estaba vixiando, vos bichedes, eles víronvos. Entón, algunhas palabras que ao mellor non entendedes, porque aquí ningún de nós fala en primordial e menos fala no idioma do aire, verdad? Comprend languages, ahora sí, es mi oportunidad. Cajo na puta, é verdad. Vale. Claro, o que vai a suceder é que estos homes páxaro van a sair dos seus sitios con armas nas mans, lanzas nas mans. Van a seguir voando por ali mentras emiten algún tipo de cocofonía, algo por simplemente ser un home páxaro, non? E aterrizan nas vosas cercanías, facéndovos un semicírculo, non? Desde que saídes desa pequena gruta. Bien, de primeiras, cando ven o grifo no estado en que está que vos o estades axudando, parece que neses 5 segundos donde tiñan as armas desenfundadas, as lanzas apuntando hacia vos, recóllenas. Eu estou a facer xestos como un gilipollas e non me conta de que non hai cámara. La cámara. Claro, dijo, hostia, estes mans non me están a ver porque non tiña cámara posta. Vaya puto melón.
levo xesticulando ao aire media hora, Hoxe é o meu día. Sentide medo, rapaces, porque hoxe é o día de liala. Dios. Non pasa nada, temos un DJ con dedos de chorizo. Sí. Lo que pones la cámara me cobra un momento que Vale, pois vamos a pensar entón que é o que vamos a facer a continuación. Parece que estas criaturas cálmanse, como ben estou describindo, porque estades axudando ao que parecería un camarada. Vamos a decirlo así. Entón, nese marxe de tempo, ti, Oxalis, farías o feitizo de comprender idiomas? No, faría no momento no que empezaran a facer ruidos e non entenderan moi ben o que me están a dicir. Ese momento é agora. Ah, vale. Pois, Non falan o común. pois entón, sí, faría. Vale. Ben, ya estoy. vale, pois Tral, o que ves é como o que acabamos de decir, non? Estábamos apuntando coas lanzas, viron que estabas axudando ao grifo, pum, plantaron a lanza e parece que están falando nun idioma que ningún de vos entendedes. Entón, o Xalis o que decidiu facer é utilizar o de comprender idiomas. Aquí a cousa, comprender languajes ou idiomas dache capacidade a ti de falalo? No, solamente de saber o que eles están a dicir. Isto é increíble, porque vai a ser a conversación máis de perogrullo que vi nunca en deixamais. Vale, vou poñer un pequeno token aí para que vexades como é o Aracroca. Simplemente teñamos aí un na man. Vamos a decir que este é un dos máis importantes que se chega a vos, porque efectivamente a maioría deles pois teñen unhas roupas máis normais, non? Máis de civiles. De feito, aquí os que che rodearon podelos contar cos dedos das mans. Hai uns 6 que vos rodearon e este que chegou, que parece como algún tipo de, bueno, representante con certo tipo de poder ou relevancia na súa xerarquía. Non sabemos como actúan aínda. Cando lanzas comprender idiomas, entendes perfectamente que é o que din. Estamos a lanzar unha gran cantidade de preguntas. Cando chega esta persoa que o tratan como se fora o xefe ou como se fora un ente que vai máis alá dos seus compañeiros, algún tipo de sacerdote. Xa sabes como funcionan algúns tipos de teocracia, non? O chamán, o sacerdote é o que di como se ten que mover o resto da aldea. Entón pregunta vos directamente: que é o que facedes? Consumo. Consumo? Daste conta de que é o paxaro, o grifo. Voulle indicar con xestos que non podo falar, que non... Interpretación. Vaya por Dios. Ya sei cal é. Performance. Podo me servir de guía? Sí. Pero pregúntache. Sería un 10. Vale, xo filleches. No, ainda non o sei. Vale, Guía sería un dado de 4. xusto. Un 14. Vale, é dicir, o man é capaz de discernir un pouco o que intentas decir. Que intentabas decir? Que no sé hablar su lengua. Isto é ser lamentable pola parte de todos, porque cando non temos feitizos de entender outras criaturas, aquí a cousa volvese máis jodida. Vale. Vou tirar a inteligencia pola parte do outro, porque isto non ten por que pensar que é a orixe do feitizo que acabas de facer.
Dame un segundinho. Vale. Si eso, non sei se o meu páxaro pode servir como unha especie de intérprete entre ambos. A ver, eso sería como se eu utilizo un mono, o sea, se un alienígena utilizara un mono, creo eu, para falar conmigo. Porque o páxaro, o búho como tal, se ten as estadísticas do búho, non ten lenguajes, ou a menos que o Fine Familiar che diga algo extraño. Diche algo a maiores, o Fine Familiar? Tería que rebuscado rapidamente aquí. Eu diría que no, vale, é dicir, porque senón é como se un alienígena utilizara un mono para falar conmigo, sabes? O único que teña Pues me fai conexión gracia. telepática, que me podo comunicar con él Se te algún de vos ten algún feitizo para falar telepáticamente, esta é a oportunidade para facelo, rapaces. A ver, Senón, o que vai a suceder, vale, é que vai a dar unhas ordes, unhas indicacións, vale, non ides ver ningún tipo de provocación por parte desta aldea, vale, por parte dos aracocras. Aracocras. Porque non ten unha R despois da K. Vou dicir os puto Orni e xa está, vale, porque creo que vai a ser o mellor. Os Orni non vos van a facer ningún tipo de xesto agresivo. Todo o contrario. O que vai a facer a continuación é que, pedíndovolo con xestos ou directamente dicíndovolo porque van a notar que Oxalis entende o seu idioma aínda que non o poda falar, é que lle deixedes cuidar ao paxaro, que agradecevos que o trouxerades e que van a celebrar que puiderades salvar a un dos seus compañeiros e guardiáns. Ben, Thrall, eu entendo que Oxalis dache transmitindo estas mensaxes, vale? Polo tanto, sí, en todo momento estou e deixas de axudar á criatura para que os demais aracrocas, mierda, os Ornis podan levalo e curalo. Sí, Perfecto. pero no puedo ir con ellos. No me quiero separar del grifo. Eu penso que sí. Interpretación. Interpretación. aquí comunicarse. A mí gustan os feitizos que non valen de nada para o combate. Por qué? Porque lles podo sacar chicha noutros lados. Aquí tense que notar que non tedes a capacidade de falar cos outros. Entonces, performance, ¿no? Sí, performance. Porque tens que intentar transmitirlle... Eres afortunado. Dalle se queres. Pero... Unha pena que non tiñades algo para falar, Non é moi difícil, só tens que sacar máis dun def, vale? E enche de entender os xestos de que ti queres ir con el. Espera, ¿tiro otra vez o tiro afortunado? Queres gastar a afortunada, tiras outra vez? Dale. No seu nivel máis básico non se podería comunicar con eles. No. O sea que son... No, porque queda a expensas de interpretación, sabes? A fin de contas. Ahora tendría que tirar. Sí, tira ese medo. Gasta un punto, xa ahora gastaches. Sí, gastó, ya gastó. Genial. Como faz? O sea, acercaste, pontes aquí a man ao peito, sabes? Fas algo máis de monje, sí. Algo, hey, con las manos intento hacer gesto de que no me quiero separar del pájaro. De que les dejo, o sea, que permito que ellos vayan, pero les hago gestos en plan de yo ir con ellos. Se le aferra la pierna al grifo. Así, agarra así. No me vais a separar de él. Vale. ¿Sabes? Sí, Le hago yo problema. un gesto así, tocándome el pecho y tocando el pecho del grifo, así, en plan de yo con él. Pues moita gracia. Vale, genial. Sería máis gracioso que a cámara. Sí. Así está. Vale, Tengo cámara, pois me la robaron. xustamente o que vai a pasar a continuación é que che deixen ir con eles. Vale. Os demais
Roswell, Oxalis, van a vir outros Ornis, vale, Ornis hembra, vamos a decirlo así, acompañados de distintos Ornis máis cativos, crianzas, non? E de ser a atracción turística, vai de ser acompañados por 2 gardas, os restos que non levaron ao grifo xunta con outras criaturas, e a este representante. Vale, Oxalis, o nombre que ten quizáis é un pouco difícil pronunciar, vale, porque utilizan pues bueno, certas sílabas que pues vos non podedes facer, vale, non pasa nada, percátase desto. Cal é o nome que ten o Orni que se presentou ante vos como líder, o chamán da tribu, vamos a decirlo así? Se ve o que me puxestes aquí é Zum-O. No, Zum-O é o grifo, é como chaman ao grifo que estaba ao que acompañachedes. É que non recordo cal era o nome. Hai nomes moi simples, os Ornis. Mira, o mesmo o do Zelda, o Revali. Revali? Beofolni. Como? Non sei que iba a dicir Roswell. Beorfolni. Como carallo se escribe eso? Mando cho por Discord. Vale, pois vos me decides Revali ou o nome que dixo. Me cago en tu puta madre, vai Revali como unha casa, non me puño a pronunciar eso. Fíjate que tiña sílabas que nós non entendíamos. Vale, sí, vale, sí, no, é verdad. Beofolni, vale, para os amigos e para vos que non podedes pronunciar esas sílabas prohibidas, chamádolo Revali. Revali para vos, aventureiros. Vale. Parece que a criatura... Buscaste ese nombre, o que significa? Como? Buscaste ese nombre, que é o que é? O de Beofolnir. Sí. Me das, no. Nórdica. Vale. Está ben. Beofolnir é bastante chulo a historia que hai por detrás. Sí, a verdad que sí. Vale. É que agora solo pola historia diría de puñer ese nombre, pero Revali tamén me gusta, porque é fácil de recordar. Seguro que non Revali para humanos, Beofolnir para a súa xente. Para os súas xentes, os Ornis. Vale, sí, está ben, puño os dous. Así está guai. Vale. O que vai a suceder a continuación é que vos van a levar á casa principal. Vale. Este edificio que está construído nunha pedra moi antiga. Antiquísima. Isto probablemente tiña xeracións e xeracións de o que podería haber sido unha fortaleza antiga que quedou derruída por ides vos saber que conflicto que ignorades ahora mesmo. Vamos a contar que dende hai uns cuantos meses, entre celebracións de que houberedes axudado a un dos seus grifos protectores, vamos a contar que eles non levan moito tempo aquí. Esta non é a súa terra original. Isto realmente é un sitio que atoparon despois de que tiveran que escapar dos colmillos vermellos que ocuparon o seu terreo. Invadíronos e ocupáronos. De feito, os poucos que hai aquí, que son poucos, ao mellor esta aldea son 20 Ornis, vale, contados coa man. Son tan poucos porque foron os únicos que puideron escapar. E mentras vos vai contando isto o líder, Revali, o chamán do... Oye, interrumpir, ¿no? Como para decirles, nosotros también peleamos Colmillo Rojo.
Interpretación. Vai salir caro, Uf, é que estou xogando a unha pifia, Vale, sin ningún problema, é dicir, entende que hai unha enemistade entre vós e os colmillos vermellos tamén. Todo isto se está comentando, vos están ofrecendo as cousas, mentras Thrall está vendo como coidan e tratan ao grifo. Vale. Thrall, eu vouche comentar aquí unha cousiña. Ti aquí como estás nunha zona apartada, foron sobrevoando hacia unha caseta aí donde ves que hai máis grifos. Parece que daste conta de que esta xente sabe adestrar aos grifos, vale? Para que sexan os seus compañeiros. Pode sacar algo desto, é o que quero dicir. Polo tanto, cando fagas tiradas de naturaleza referente ao cuidado dos grifos, vale? Ao pasar un tempo con esta xente vas a desenvolver ventaxe, vale? Non che vale con estar aquí 10 minutos, é o que quero dicir. Tens que estar un tempiño aprendendo as súas costumes e os seus xeitos. Hai que estudiar, é o que che estou dicindo. Hai que estudiar, vale? Ben. Vale, entiendo. Podes ver como a tratan, vale? E despois, no mellor, vamos a pasar... Vamos a decir que pasou unha hora desde que entrachedes á cova, accedéchedes, Thrall viu como curaban a Sumo, e a vos contaron un pouco percal mentras vos iban dando todo tipo de agasallos. Porque é curioso, son moi amables cando viron que viñachedes cunha, sabes, cunha premisa tan boa que foi a de coidar unha das súas criaturas guardiáns. E vos empezan a dar todo tipo de manxares, vale? Eu vou lles ofrecer tamén todo en correspondencia algunha das galletas que me trouxo Vivi, en plan para compartir con eles el signo de amistad. Vale, a ver, son, xa vos digo, de toda a pequena aldea, tribu de Orni, son ao mellor como uns 20 e poucos, vale, descontando os gardas que teñen que estar nas súas posicións, e vas a ver como as poucas crianzas que hai, vale, que xa te digo, son 3 contadas, van a estar sorprendidas con ese sabor, non? Porque ao fin de contas estas galletas ao mellor teñen materiais ou é unha técnica de cociñado que eles non están acostumados a utilizar ou a consumir. Son as míticas de mantequilla. Ves, justamente, eso é o que tal. Vacas? Para serlle así ás vacas? Vale. Punto a recordar. Estades ahora mesmo todos xuntos, vale? A menos que Thrall me diga: no, é que no tempo en que estuven ali roubín 3 capachos de patacas, fumíme 3 porros. Yo me quedo aí hasta que... Non te vas a separar en ningún momento da criatura? Me gustaría quedarme hasta que... Bueno... A mí me vai facer moita gracia porque vai haber un momento donde, sabes, antes de que empecen todos a comer, vale? Porque van a esperar que estés todos, vamos a dar os sequios para que proveese demais, pero isto non é a comida. E vai a ser un momento donde ti non falas nin entendes nin jota con esta xente, pero esta xente vai intentar decir: que deixo descansar, vente a comer. E tío, en plan, ¿qué? Cuando vea que están ya en proceso de que van a empezar a curarlo, pues... Me voy con ellos. E incluso che diría, ti podes quedarte aí ao proceso de ver como o curan, vale? E finaliza ese proceso. E agora ves que o paxero o que fai é descansar nunha especie de tobo preparado para él, vale? Porque aquí na plataforma, ese edificio que teñen aí anexo, vale? Non deixa de ser unha plataforma donde aí se quedan os grifos, teñen un sitio onde poden descansar tranquilos. Despois de que lle vexas as curas que lle fai outro Aracroca, outro Orni, mellor dito, un pouco máis vello, non tanto como outro, pero algo máis vello, pois aí é cando che intentan transmitir: oes, vamos a deixar descansar a Sumo, porque podes entender o seu nome como dixeron antes, eso sí, vale. Pero demais, vamos a tirar inteligencia. Veña, eu creo que é unha desas cousas moi graciosas cando non nos enteramos do idioma dos outros. Inteligencia a pelo, non é máis. Vas á túa ficha e na túa ficha
Sí, arriba de todo, donde te aparecen os números, os modificadores, arriba ponche INT, daslle o INT. INT. Che. Madre mía, puta que che fixo, ti non te coscas de nada. Que carallo che está intentando decir? No, o que pasa é que vaste quedar aí, ti Bueno. vaste quedar sen comer, pero quedaste forxando unha boa amistade dormindo cerca ao mellor de zumo. Ben, non vai a estar Zral para comer. Por algún motivo entendes que quedouse ao lado da criatura Oxalis e non quiso sair dali. Ves que os A outros min están algo se me- desconcertados. Se me venían a decir eso, ¿no? Tu compañero no nos hace caso, pues entonces sí quería eu a Non decirle... che, preferiu quedarse ali coa criatura. Vale. Parece que colleu algún tipo de vínculo. Sabes, non che van a decir, non os fixo puto caso. No. Vanche decir rollo, quiso se quedar aí. Vale, Que, Vale, sabes, asinto. que guerreiro máis adecuado que se queda Loable. coa criatura, loable, xusto, que se queda coa criatura por o seu ben porque está demasiado preocupado, sabes? Van a ver como algo bo, joder, uns extraños que perfectamente podían haber matado ao grifo, quédense, asegúranse de que o grifo poda estar ben e aínda máis, sabes? Entón vamos a comentar toda esta historia a los dous, Rosval e Oxalis. Vamos a enseñar as súas costumes, as súas comidas, estas cousas completamente descoñecidas á cultura que polo menos Oxalis tuvo nas súas cercanías. E bueno, xa non dixamos de Rosval, porque Rosval ao fin e ao cabo de nada de ninjures, non? Pero é algo novo para vos. No, Oxalis está completamente fascinada porque é justamente as novelas de aventura e de fantasía que tanto lera as que está vendo con seus propios ollos. Sí. Vai aproveitar así cando poida para ir escribindo o que vai vendo e tomando notas. Sí, correcto. Hai unha cousa. Di, sen medo ningún, amigo. No meu outro mundo non hai un animal parecido ao grifo, un hipogrifo ou algo así. Perfectamente. Sabe Dios. A ver. Bueno, Eso xa non sei. Unha quimera. Aí xa ti me dis, ti mandas neso. Porque o teu mundo son un ignorante de la vida. Pero bueno, ti pensa unha cousa. Ti podes pertencer a certa rexión e nunca haber visto certo tipo de criaturas, Por eso, estou pensando no donde estuve e dixo, isto de aquí non sei o que é, un páxaro que se pode comer. Listo. Todo se pode comer. Todo se pode comer para estes carnosos que necesitan comer, maldita sea. Ben, Eu voulle estar traducindo a Rosval todo o que nos está a contar, entonces para que se faga unha idea de que aquí os páxaros estes son igual en todo a nós, ou pode que incluso un pouco máis desarrollados, non? Máis desenvoltos, e que os grifos son teñen unha moita afinidade con estes paxaros chamados grifos. sí, estes somos páxaros xusto. Os ornis, como comentábamos antes, teñen unha gran afinidade cos grifos, que de feito chaman os guardiáns. Ides descubrir un pouco máis da súa cultura. Deste caso, dadesvos conta tamén de que o que están a falar é primordial. Aurano, damos un segundillo que vos digo agora o nome da lingua. Auran é a lingua que falan, vale? Auran. Podría expresarlle ao jefe así, si ten algún libro para aprender o seu idioma. Arre hostia, tírame un dado de 100 e tes un 10% de probabilidades de que te atopes cun tomo de algún escriba perdido da marxen do tempo que rescataran de cando se piraron da súa antiga casa. Dios. Madre De mía. coña. No, a ver, quero decir, vades ver como esta persona nada coa cabeza completamente.
con sorte entendeuvos que lle estabas pedindo algunha maneira de falar, de poder comunicarte con el, aprender esa lingua, e o único exemplo que che queda é estudiar. Estudiar, quedarte aquí con eles. De feito, eu voulle tamén indicar o meu libro e preguntarlle se teñen libro ou biblioteca ou algo así, un pequeno colección de... sabes, o que poida haber neste pequeno repouso, ou se eles na súa fuxida levaran algún deles, deso. Ves como negan coa cabeza completamente. A maioría dos escritos que tiñan aquí, todos quedaron na nosa antiga casa, que agora está ocupada polos colmillos vermellos. Lamentablemente non temos moita oportunidade de recuperar o noso territorio, porque non somos moi poucos. E os que están, os nosos que están alá, seguramente estén esclavizados ou mortos. Non puidemos facer nada antes e non creo que podamos facer nada agora máis que intentar recobrarnos e facer desto unha nova casa. Unhas palabras bastante duras que fan que non só a súa mirada se vexa ensombrecida e entristecida, senón que por uns intres pois bueno, este tono festivo que había vestido pois como que decae un pouco, porque parece que tanto as crianzas como os ornis, tanto masculinos como femeninos, pois se decaen un pouco a rememorar a fuxida que tuveron que facer. Ainda que agora está nunha situación mellor, non é a súa casa original. Voulle tocar o brazo en plan comprensión e vou usar cale o truco este que me permite facer notas musicais, sabes? A modo de un poquinho xusto, a modo de crear unha pequena sinfonía que alegre un pouco a habitación na que estamos. Sí, xusto. Igual unhas pequenas luces tamén, algo así que o primeiro que rompe a risa son os cativos, non? Os pequenos traen a risa, a alegría ao ambiente que tedes agora mesmo. Vamos a decir que desde aí pois a xente comezan a falar como que, sabes, a chispa que fai que a xente pois recobre outra vez o tono alegre de antes das celebracións. O que sí, na seguinte hora, vamos a decir, podedes disfrutar. Van estar pesadísimos insistindo en que Rosval coma, porque é impresionante ver como esta xente vos ofrecen de todo, de Rosval que non ten a capacidade de digerir mierda e están dicindo, sí, come esto, e Rosval, ai, non podo, porque entendo que é así, non, Rosval? Sí, home. Vais en plan, toma, ponche aí ao mellor, sabes, 50.000 millóns de platos, o que sales ao medio está comendo por 3, porque claro, como outro compañeiro está co grifo e ti non comes, pois terá que comer por 3 persoas, por ela, por ti, por o compañeiro. Que clase de pratos nos preparan aquí? Pois mira, principalmente este tipo de criaturas aliméntanse de, parece que o que é frutas, unhas frutas bastante exóticas ou que non viras nunca, e daste conta de que esas frutas poden estar relacionadas coa árbore que aparecía aí, unha árbore, de novo, algo extraña para a zona onde vendes e onde estades, e peixes. A carne que teñen son peixes, porque o bo de que podan voar e que poden obter alimento bastante sinxelo nesas comas, vale? Hábitat. Sí, e principalmente froita. Que pasa? Cando lle empezas a preguntar ao mellor por a comida de máis, aínda que ahora estás sacando cousas, vale, vaiche dicir, bueno, dime primeiro que dixeches algo. O ver a fruta, vou sinalar aquel árbol, rollo facendo referencia que é, ou sabes, en plan, vale, dalle a entender que teño interés nese árbol, asociando a esta fruta. Vale. Revali realmente non che pode contar moito do que é ese árbore. Eles poden che dicir que cando chegaron aquí
esa era unha das poucas cousas xunto á estatua que está diante que se manteñen aquí. É unha árbore magnífica, eso podestedelo ver todos desde a distancia. É, quizáis, máis antiga que as construccións que estaban aquí. Aínda a día de hoxe dá uns froitos algo similar, doce como se fora unha pera, vale, pero un pouco máis grande, do tamaño ao mellor dun mango e de colores extraños, que, joder, dá un sabor moi extraño, pero alimenta o suficiente. Vache comentar eso, porque realmente pouco sabe desta árbore que teñen aquí. Que quería dicir Rubén? Quería interpretarles a eles de que eu non podo comer. Interpretación. Porque como saques unha tirada de mierda e che van a dar máis. Ou vamos a facer outra cousa. Performance, non? Sí. Bueno, dime que tes un polo menos. Ten 2. Bueno. Perfecto, é dicir, enténdenche sin ningún tipo de problema. Van a asumir que tes algún tipo de indigestión por as alturas. Tes mal de alturas. Sí. Sabes? En plan, hostia, non pode comer porque ver todo desde aquí, toda a concentración, ese tipo de movidas, vale, non sei por qué, pero pensan que tes o mal de alturas. Bien. Despois da comida, destes preparativos, vamos a decir que xa chega, entra ben a tarde, Revali ofrecevos estancia aquí. Perderías o feitizo e eu asumo que o sigues mantendo, vale, vas gastando bueno, tal. Sí. Ofrecevos que vos quededes a descansar. Sodes invitados para eles, aínda que non saben de onde viñedes, de onde vindes, pois quer que vos quededes aquí e que lles contedes fora do sitio onde vos vivides, como é as cercanías, porque ele vai vos a contar que os seus exploradores normalmente suelen informar do que hai aos arredores, sabe que hai os pueblos humanos nas cercanías, sabe que existe a mina a Nádana, sabe que tamén está Teixeiro por outro lado, se sigue o camiño, mas os seus exploradores non lle poden informar igual de ben que as propias xentes que viven nesas vilas. Bien. O que pasa é que para mí vai ser moi difícil facerlles saber o que eu sei. No, por suposto. Por qué? Por suposto. Entonces, poñamos que en vez de xa facer gestos ou tal, igual nos cadernos que eu teño fagolle dibuxos ou calquer tipo de... Comunicaste a través de pictogramas. Sí. Bien. Ahora miro en vez de tirar a interpretación algunha destreza para saber que van dibuxos, que pode ser ainda máis gracioso. Vale. Igualmente, eu creo que xa pasou o suficiente tempo como para que Thrall vexa que Zumó está descansando, dormindo. Parece que necesita reposo e quizáis lle entre a fame. A todo isto, onde vais, Leibnir? Estou aí con vos. Como de inaccesible era o terreo para... Houve que escalar? Non, moito, é dicir, a mí gusta pensar que sí, que quedou fora, está fora todo momento. En plan... Eu xa pensei nela tamén. Volverán pronto? Pero podedelo ter aí, o sea, non hai problema. O sea, nesto que vistedes que accedichedes ao interior da cova, de alguma maneira autorizechedes pa aquí, non vos vou a facer esa putada de dar todo para atrás. Perfecto. Foi no seguindo. Non me acordaba da mula. Eu sí que me acordei. Ahora. Por eso mismo dijo. Vale, Thrall, a fame chámache. Irías compañeros? No momento no que me din que podemos pasar aquí a noite, eu xa iría a buscar a Thrall. Sí, te diría a capacidade para explorar eso. Pero antes que nada, Thrall, ti que farías se a fame che chama? Sigo quedando aí. Baste quedar aí inda que pases fame.
sen dormir nada. Basta asegurar de que o grifo pode estar ben esta primeira noite e se pasa calquera cousa acudir na súa axuda. Sí. Vale, pois entonces efectivamente, como di Oxalis, eles van che topar a ti. Vale. É dicir, aquí tedes un pequeniño problema, vale, que a maneira en que se movan entre distintos edificios é voando. Vos non voades. Vale? Polo tanto, a separación do edificio onde está Thrall a vosa é un acantilado de ao mellor uns 700 pés, 1000 pés máis. Joder. En Claro, comunicación física. claro, vais Como ter foi que el pedir pali- axuda a algunha das Levárono. criaturas. Claro, sí, levaron voando para ali, claro. Vale. Eu dixo unha cousa. El dixo que iba co outro, pero non dixemos en ningún momento que fora a pé. Vos sí, porque vos non teran como ver. Pero el foi voando para ali. Levaron justo me pensar que levaron en plan, colleron polos ombros e foi por aí, ¡uii! Hasta ali. Que ao mellor vos teñen que facer a vos exactamente o mesmo. É o que quero decir. Yo a lo mejor me puedo haber subido al grifo. O el grifo me haya llevado con la pata. O que decía antes Rorro, que te agarraras la pata. No, me solto. Aí ya, como pensades, sin problema. Sí, se sei por onde está o... Joder, voulle pedir que vos lo indican, vosso compañeiro leven. quedouse, sabes, antes xa vos lo dixeron, vosso compañeiro quedouse co grifo, que lo hable, non? Era por quedar con él. Pues pediríalle que me levasen a outro plataforma, Con outro... pictogramas, dixo. No, yo allí. Sí. Tira. Comentaxe, porque é unha tirada moi fácil, home. Aquí. Esto era performance. Creo que cando encontredes un... Madre mía, chaval. Entendenche totalmente a perfección. Saben que queredes ir os dous xunto a Thrall. E vamos, é así e che van a entender mellor nas seguintes. Se sigues ese xeito. Moi ben. Efectivamente, Pouco a pouco xa nos non sei vamos. como vos collen, vale, se a colos, se agarrando dos ombros, da maneira menos ou a que mellor prefirades. Levanvos ao outro lado, levanvos ao sitio onde está o voso compañeiro e aí vedes a Thrall que está ao carón de Zumó. Hai acompáñano outros grifos ou igual que hai outros ornis por aí facendo laburando. Que facedes, compañeiros? Podedes reunirvos, estades os tres xuntos. Yo sí me estoy ahí sentado mientras estoy esperando y medito. Así que aquí estabas. Veo que no le has quitado el ojo de encima a Zumó. Nosotros hemos estado hablando con Revali, su líder. Nos comunican que podemos quedarnos a pasar la noche. Así que bueno, igual deberías ir a cenar algo o a comer algo. También pudiste traerme algo de comer. Bien, sí. Bueno, tengo aquí unas galletas por si te apetecen. Las he hecho mi madre. Vale, las acepto. É que ben entran, é que ben entran. Uf. Pero me quedo aquí. Me quedaré aquí todo el tiempo hasta que el grifo se cure por completo. Carallo, A ver, igual podría acelerar un poco su recuperación con mi magia. Thrall, ti xa viches que a persoa que atendeu xe utilizou métodos máxicos. É dicir, a súa maneira invocando o vento era unha operación máis divina que a maxia arcana que suele utilizar a Oxalis, pero o grifo está tratado con maxia, é o que quero dicir. Parece que o que necesita é descansar.
Vale, ti sábelo perfecto. No, dejaremos que ellos se ocupen de todo. Yo mientras me quedaré aquí si pasa cualquier cosa. Vosotros seguid hablando con ellos, intentando hablar con ellos y... Sí, algo más que nos han comentado es que están habitando esta pequeña gruta, este pequeño grupo, porque se han visto atacados por los colmillos rojos. ¿No pertenecía también a los colmillos rojos aquel ogro de la cueva? De hecho... Tus primos están atacando a los pobres hombres pájaros. De hecho, sí, habían dicho que tú también eres un colmillo rojo. No, Gal. Dixo algo en orco. Los colmillos rojos. Chicos, me parece a mí que el orco de la cueva no estaba solo. Tienen que haber más orcos implicados en esto. Eso quiere decir que tiene que haber una horda de orcos de los colmillos rojos y alguien está detrás de ellos también, posiblemente. Pero de ser así, ¿fueron ellos quienes tomaron la mina? Todo indica que sí. Pero estoy seguro de que Rompecráneos estaba bajo el mando de alguien. Lástima no haber podido saber de quién. Pero bueno, que hayamos salido de allí ya me parece... Ese es... Te voy a comentar una cosa, Oxalis. Cuando un ogro se enfrenta a otro ogro en un duelo, es a muerte. Lo digo para la próxima vez que intentes. Si es que llegas a intentar enfrentarte a uno. Es decir, que si provoco la enemistad de un orco, no me quedará otra que matarlo. Efectivamente. A no ser que lo dejas tú vivo si quieres. Pero el orco, en cuanto se levante, o una de dos, o te intenta matar nuevamente, o se mata a sí mismo. Por honor. No puedo. ¿En serio? Me gusta su cultura. A mí no, son unos brutos. ¿Cómo que por el honor se quitan la vida? Eso es demasiado extremista. No, yo no lo veo bien. También hay gente que salva a los delincuentes o los deja vivo y al final esos delincuentes o ladrones, asesinos acaban saliendo de la cárcel y acaban matando más gente. Así que estamos en las mismas. Sí, pero todos nos merecemos una segunda oportunidad. Efectivamente. Te voy a contar una historia. ¿Puedo contar, no? Una historia. Sí. Voy a contar una historia. Una vez, ¿cómo podría decirlo? Una entidad que llegas al cielo, por así decirlo, que no sea Dios. ¿Sabes? Una entidad... Deidad. Una deidad. Cuando cierto personaje murió, llegó a ese reino de los muertos al cielo, por así decirlo. Le preguntó al que estaba en las puertas del cielo que por qué el asesino que le mató está en el cielo y por qué su madre, que fue quien mató al asesino, está en el infierno. El guardián de la puerta le dijo: porque tu asesino se remitió y merece ser perdonado.
¿Tú lo crees justo, Xalis? Lo que entonces su madre por venganza mató al asesino y por eso mismo fue condenada al infierno. Fue condenada al infierno porque no se arrepintió de haber matado al asesino de su hijo. Pero el asesino se arrepintió y está en el cielo, junto al hijo. Vaya. En este mundo hay cosas buenas y malas. Pero hacer el bien, tanto como el mal, sigue siendo lo mismo. Sin mal no existiría el bien. Sí, parece que no se puede juzgar por bien y mal, o en ese caso el bien y el mal depende de la interpretación que le dé cada uno. Volviendo a lo de los orcos, lo de la... ¿Cómo era el nombre? ¿Colmillos rojos? Los colmillos rojos. Creo que deberíamos pensar ¿Cómo exterminar? en buscarlos. Buscar una forma de encontrar información para saber qué están haciendo. Pero para eso primero hay que saber de dónde viene. Bueno, de camino a Salzmarsh era sonado los asaltos de los colmillos rojos. No sé si es que viven por ahí o si simplemente actúan a lo largo y ancho del continente, pero... Yo no quiero parecer discriminar ni insultar a nadie, pero si son inteligentes no se quedarían por ahí, se moverán. Lo que está claro es que actúan pero por una finalidad mayor, algo Se que te va a caer el pelo, weón, tanto ponerlo. Sí, ¿sabes? Sí. su finalidad o su meta se escapa de nuestra comprensión. Así que es probable que estén actuando o llevando a cabo otro tipo de operaciones de las que podamos conseguir información. Mismamente en el Puede consejo. ser, pero Seguro que Anders sabe algo al respecto. no os han dicho a vosotros, como tú me has comentado, que a estos pájaros los sacaron ellos de su sitio. Sí, ellos vivían bueno, en su aldea o bueno, en su lugar natal, y los colmillos rojos atacaron su pueblo. Estos son los pocos supervivientes que han logrado huir. Y ahora cuando vayáis a cenar con ellos, intentas decirle de mi parte que os diga dónde está su ciudad natal, pueblo. Ajá. Me gustaría ir a investigar. Ellos me han dicho que pretenden recuperarse y luchar por recuperar su pueblo. Pues yo no sé vosotros, pero le he cogido mucho cariño a este grifo. Y si tengo que luchar para recuperar su hogar, lo voy a hacer. Habría que también informarse si están utilizando aberraciones como en la mina. No vaya a ser que le Cierto. ofrecemos algo. Lo que podríamos hacer fuera de esto, Master, podría saber yo
una ubicación de alguna horda orca cerca. ¿Sí, no? Sí. Y podrías saber perfectamente de dónde ves, ¿sabes? Porque Claro. puedes decir, no, son nómadas. Y cagamos. O... Porque nómadas es el que se desplaza, ¿verdad? Sí. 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 Por un momento pensaba que iba a decir sedentario. No. Se son nómadas, lógicamente, ti podes haber sido expulsado ou podenche haber votado, ti podes decidido e non sabes onde é. Aí como ti me digas. De igual maneira, pode ser ou non que coincida co seu asentamento original. Vale. Ti podes decir, vivían Claro. aquí, vamos para ali, pasan cousas. Poden estar ou poden non. É o que quero dicir. Pero ahora mismo que A está ver, claro la idea es... é que están ocupando bastantes territorios de fora a donde estaban. Bastante. Estánse organizando e ocupando moito terreo. Eso non estabas acostumado a facelo, porque eles iban a máis tácticas de pillaje. Claro. Usaban a forza e collían para sobrevivir, pero organizarse a tanto nivel, para que carallo querían estar nunha mina? Claro, aí xa hai cousas máis raras. ¡Por la horda! Podríamos intentar buscar información en una de las hordas que Creo conozco. ¿Ah? ¡Oh! ¿Eso ¿Cómo está de ahí? lejos está Azrael? Está en la montaña. Ya, pero está al norte. Espera. Xa está, desde as montañas. Cales. Ya. Puedes Al decir, norte, al este, al sur. puedes decir Está... a un día de camino. Vamos pasar unha pequena captura para ilustrarvos. Vale. Nos ahora mesmo, vale, estamos á dereita un pouco ao sur da mina dos enanos, ¿Dónde está la captura? no chat de voz. Sí. Velo, No canal de voz o chat sí, que no tengo. canal de voz, chat. Se pos o cursor en as personaxes non reviven, lle das ao bocadillo, sale o chat. En Discord. Aquí, vale. Vale. Aquí obviamente vese moitas cousas, vale? Non vamos a utilizar a metade, Vale. porque isto a metade está inventado. O importante que sí que quero ensinarvos é que nós estábamos na mina dos enanos. Hai unha liña de baixo e hai outra, vale? Vamos a decir que dai un pouco á dereita está o dos grifos e agora mesmo estades nesa montaña de 500 pés para arriba, vale? Lóxicamente ten máis distancia, vale? Son máis de 500 pés, porque é unha montaña bastante máis grande. Desde o fondo podedes ver as montañas que hai arriba á dereita, cerca ao bosque tenebroso. Ahora ben, Zral, aí estaba originalmente o teu asentamento? Ou estaba máis nas profundidades de Keolan? Porque isto é unha parte de Keolan, isto é unha costa. E o norte queda para a dereita do debuxo. Se vedes aí na Rosa dos Ventos. Estaba más para el norte. Vale, vamos a decir como estaba. Dentro do bosque tenebroso. Non queirades ir ao bosque tenebroso. Estaba cerca. Vale, por las aforas. No, no estás Afuera del bosque tenebroso. Vale. Pero sé decir algo. ¿Qué ha sido? Hay muchos tipos de horda. Hay orcos distintos. Donde yo voy, ¿Qué quieres donde decir? yo os digo que está, yo no soy bien recibido. Entiendo. O teu clan pertenece aos colmillos vermellos? Ou é unha variante del? Sí, lo que quiere decir es si vuestra tribu se organiza en muchas tribus pequeñas y forman una grande o si... Ajá. Y para mi desgracia,
Yo nací entre las tribus de los colmillos rojos. Un momento. Entiendo. Y dices que las tribus, aunque todas pertenecen a los colmillos rojos, son dentro de ellas independientes. No. Los colmillos rojos son una cosa. Luego las otras hordas son diferentes. Hay hordas donde pueden ser más o menos amables, pueden tener tradiciones distintas, siguen siendo orcos, siguen teniendo la misma el mismo dios, por así decirlo también. Entiendo. Pero tienen distintas costumbres. Y la que tú perteneces y la cual sabes dónde podrían estar es justamente la de los colmillos rojos. No. No es de los colmillos rojos. Pero... ¿Puedo saber a qué tribu te estás refiriendo? ¿O a qué tribu perteneces? Me estoy refiriendo a los orcos grises. Ya veo. Todo esto lo voy anotando. Como alguén me está cambiando un lore increíble, yo vou dar unha patada no cu, A ver. Sal, bótalle un vistazo ao teu backstory que está na ficha. Ay, verdad que tenía un lore, coño, me cago en todo. Antes de que te sigas facendo un inventing masivo, eu che digo, porque se che vou recitar o primeiro párrafo. Thrall naceu nunha tribu orca coñecida pola súa brutalidade, os colmillos vermellos. Que me dis que estás ahora dos grises? Os collones, cabrón. Como? Dis, Thrall naciu nunha tribu orca conocida pola súa brutalidade, os colmillos vermellos. Vale, iso teño que traducir. Vale. É dicir, ti agora acabas de dicir a Josebi que existen distintas hordas, cada unha ten a súa clasificación. Sí. Bien, o punto é, ti és da tribu dos colmillos vermellos. Non é como que eles teñan unha clasificación dentro... Bueno, a menos que ahora me digas, no, é que dentro dos colmillos vermellos pois está a familia dos orcos grises, a familia de non sei que e non sei cantos. Pero los orcos vermellos no es una tribu distinta. No, é tú. Es una claro, es la mía, pero es un como... Es... dentro de los orcos... Es la que más problemas da, es la que más guerras tiene. Eso, perfecto. Vale, ahora yo voy a ir a buscar Sí. a los orcos grises a preguntarles sobre si saben algo de los colmillos rojos. Bien, eso gústame. Vale, perfecto. Estaba entendiendo otra cosa. Era en plan, ¿cómo? Pues es eso. Por eso estaba intentando explicarle de que, ¿qué pasa? Que yo quiero ir allí, pero yo porto una marca, por así decirlo, que no se ha dicho nada, no he dicho nada tampoco que la llevo, de los colmillos rojos. Ajá. Entonces, no es que ellos me odien de por sí, sino que si me ven la marca, van a saber que soy de los colmillos rojos. Y a ellos no les gusta, no se llevan bien con ellos. Vale, porque los orcos grises son más tranquilos. Bien, eso gústame. Y más religiosos, por así decirlo. ¿Y lo de la marca no lo vas a decir o no? No. Vale. Vale, guay. Esto que quería escuchar. Muy bien feito. Entonces dices que podríamos visitar a los orcos grises. ¿Podéis? Sí. Pero yo no voy. O sea, puedo acompañaros, pero yo me estaré alejado. Podéis reunir información vosotros si queréis. Pero Sí.
Pero no podría contar con tu ayuda entonces. Si os acompaño me van a obligar a mostrar una identidad. Me van a decir que muestre... ¿De dónde proviene? ¿De dónde provengo? La marca. Claro, y eso crearía discordia, ¿no? Efectivamente. A no ser que se traguen el hecho de que yo sea un orco, ¿cómo se dice? Exiliado. Bueno, ou un disfrazarse tamén funciona. Poñerse un bigote ás veces dá máis resultado, Sí, un orco con bigote. No exactamente, pero... tipo de incógnito. Pero usar una prestidigitación para esconder la marca es una opción. Sí que é unha opción. Sí que é unha opción. É verdade. Sí. Habría que estudiar, pero é unha opción. Pues igual es una buena forma de empezar a saber lo que está pasando con los colmillos rojos. Yo os lo aviso. Un camino largo, peligroso, poca esperanza de vida. Me gusta. Hay que ir. Bueno, igual estos seres tan majestuosos nos pueden allanar el camino. O sea, ¿estás diciendo que de los grifos o de los hombres pájaro? El colectivo en general. No son unos van de la mano con los otros. Pero ¿qué? O sea, vas a pedirles ayuda a unos habitantes que ya fueron atacados por orcos, a que nos ayuden. Es que ese es el kit de la cuestión. ¿Nosotros qué vamos a hacer ahora mismo? Mi idea era tomarme un día de descanso, de pasear por la aldea, ir de compras, igual visitar sus bibliotecas y me he visto pues amenazada con visitar la mina, que resultó estar llena de peligros, y enfrentar mis peores temores para terminar aquí en medio de la montaña en ningún sitio y con la amenaza de que tengamos que vernos las caras con una tribu de orcos súper peligrosos. Pero qué vistas. Felicidades, ya eres una aventura. Una cosa os voy a decir. Por nada del mundo, y apunto a la pistola de Rosval también, os enfrentéis a esos orcos. Primero disparar, luego preguntar. ¿A cuáles? Si no queréis, si vais a interrogar a los orcos grises, sí, ni se os ocurra atacarlos. Pero yo nunca quiero atacar. Sois vosotros los que os volvéis locos y empezáis a dar puñetazos y a romper crismas y a... Muy bien, Oxalis. Si tú estás hablando con un orco y de reojo ves que están matando a un animal, lo están partiendo en dos, un animal adorable, un caballo como el tuyo, ¿qué haces? ¿Te vas a quedar quieta? Mientras no sea mío y estemos en su casa, habrá que acatar sus normas, ¿no? Pero si eres tú la que quiso salvar a la comadreja, quiso salvar a... Sí, bueno, pero porque ellas vivían allí, no tenían ninguna razón para que terminaran, bueno, pues visitando a sus ancestros. Yo solo te lo digo, os lo digo como aviso. Luego no quiero que me digáis, no nos avisaste de que podían... Bueno, en realidad no me vais a avisar nada, porque si peleáis contra ellos ya sé que no vais a volver. Pero, ¿no han dicho que eran más tranquilos? Son más tranquilos, pero si los ofendes...
bueno, tú asegúrate de enseñarme su código de conducta para no ofenderlos, porque no sé cómo se comportan ni qué el código de moral siguen. Directamente no les ofendas. ¿Cómo se dice? Intentando romper sus normas. Ya, lo de las peleas de los orcos son entre orcos, ¿no? Yo solo os digo, os estoy avisando nada más. Vale, No es, vale. no es que os diga no peleéis, si queréis peleáis. No es... Vale. Pero entonces, revolviendo, ¿qué queréis hacer? Oxalis, mira, ya con tanta palabrería los vas a marear. Voy a ir con vosotros mejor. Pero digo, yo quiero volver a Sasmash. Yo quiero. Vuelve a Sasmash. Vuelve, nadie te ata que vengas o sea, que vayas con él, ¿vale? Pero vosotros queréis ir ya, ahora, a visitar a esos orcos, o queréis ayudar a estos ornis, hombres pájaro, a recuperar su territorio, o es que no os entiendo. Nos quedamos hoy, marchamos mañana. Sí, el grifo está mejor. Es simple. ¿Queréis volver a Salmas? Yo dije que marchamos, no a dónde. Vale, esta noche la pasamos aquí. ¿Y luego? Mañana miramos qué tal está el grifo otra vez. Ya que Azrael quiere estar con él. Si está mejor, se puede ir, nos marchamos y decidimos el destino. Vale. ¿Tral? Voy a meditar durante toda la noche. Perfecto. ¿Qué querías que le preguntara al líder? Se me ha olvidado. Pregúntale la ubicación de dónde está su El pueblo. Vale. pueblo vale. natal. Sí, cierto. Y si tenían criaturas extrañas con ellos. ¿Cómo? ¿En Bueno, sí. el pueblo natal? No, cos orcos. Sí. Cando atacaron... claro, vos ahora entiendo, mesmo que vale. queres recuperar información. Roswell está dicindo... bueno, Zral Roswell dinche... Vale, vamos a ver dónde estaban esos orcos que os atacaron, que xa estaban organizados, iban con aberracións. Eu penso que isto entiendo. se pode facer un fast forward para que así non estemos debatindo 70 horas sobre o que vamos a facer ou non. Vale, o que vai a pasar é que ao longo desta noite vale, van a celebrar un banquete un pouco máis elaborado, vamos a ensinar toda a vila, os Orni vanvos a Zral vanlle dar de comer, vale, ende que se queda ali co grifo, vale, vanlle levar ali comida, porque víronvos, é dicir, levaronvos alá. Vamos a comentar, vamos a responder todas as dúbidas que tedes, que entendo que as traspasades con pictograma, e a quen lle faga un puto pictograma me vai a facer unha tirada increíble de destreza. De destreza. Destreza é un xogo de manos, non sei o que es. Vale, pago eu, intento facer un pictograma ca libreta de Oxalis. Claro, está dicindo, no, pero fai, transmítelle esto. Canta destreza test. É moito máis 3. Claro. Vale, perfecto. Con guía. Vouche dar guía. Pero unha cousa, alguén ten ferramentas de caligrafía ou algo así? Eu teño, son competente. Eso vale tamén. Ah, vale. Sí, claro, é que o que dibuxaros dáseme moi ben polo tema dos Vale. glifos e das runas. Eso vale porque igual. requiere Sí. unha precisión milimétrica. Pois... aí como decidas. Eu digo destreza porque neste caso é, sabes, facelo con tal, pero realmente se tes o oficio de ser de facer a caligrafía esta de marras, pois vaya sin mente. Aí está. Vale, na túa ficha onde están todas as habilidades, abaixo de todo aparece ferramentas, Calligraphy Supplies. E damos aí.
Vale, non tedes ningún problema para expresarvos. Efectivamente, vamos a transmitir todo isto. Para os temores de Rosval, sí. Sí. Había aberracións de por medio. Vale. Podría describilas? Ou dibuxalas? Sí, vancho a facer máis, o sea, vai ser todo un pouco máis rudimentario. Vas a ver criaturas sonanches criaturas, vale? As aberracións polo xeral suelen parecer criaturas uniformes, vale? Como se foran masas con ollos, algunhas similares aos porros que había desatopado, outras máis semellantes aos calamares eses que virades, non? Vamos a describir moitas criaturas e vamos a decir que hai unha aberración entre todas que a ti chamata a atención. Non é algo demasiado forte, non me vou a vir tanto arriba, pero sí que vai ser unha criatura que utilizan para, bueno, para golpizas duras, vamos a decir así. Para invadir. Sí, correcto. Dá un momentiño que che digo. Aquí está. Un Mindflayer, imagínate. Vale. Ti viches algunha vez os slats, vale? Vale. Vale. Os slats son criaturas con formas de Ra, vale? Aberracións que poden ser bastante perigosas e veñen de distintos colores. Vanche dicir que utilizaron distintos slats para atacalos. Problemas, vale? É dicir, os slats son criaturas fuertes. Pero cando digo fuertes é que cando hai un slat de por medio, corres. Vale. La hostia. Bien. Usaron criaturas con lenguas telescópicas contra hombres pájaros. Muy inteligente. Sí. O sea que vades a ter un problema se ides ir para alá, é o que quero dicir. Porque os slats vou a facer o metagaming, vale, para que non fagamos o mongoliño. Son criaturas de dificultade 7, 8 ou 9, dependendo do color que queira eu. Unha criatura de desafío 7 fúndevos. Oh. Chachi. E son varias. Vamos a describir distintas. Ademais de que teñen a capacidade de transformar a aquelas criaturas que matan en outros slats. O sea que... ¡Oh, xa sei cales son! ¡La puta madre! Son os que son rojo, azul e algo así, ¿no? Sí, as ranas. ¡Ah, no! As tortugas ninja ranas. Esos no! Esos no! ¡Por Dios! Vos me quedas mirando a Roswell. Cando ves que Roswell está vendo que tipo de criaturas hai as que utilizaron para facer os embistes ademais, ves que está a sudar. Vale, a sudar, obviamente non literalmente, pero eu creo que a reacción que acaba de facer Rubén é bastante acertada ao momento. ¿Qué pasa, Roswell? No vamos a por esos bichos. Eso es lo máximo que voy a decir. Ni os acerquéis a esos bichos. A menos que queráis una plaga a nivel mundial. ¿Cómo? Pero... Bueno, tampouco tanto, están controlados, amigo. Non vamos a flipar agora. Claro. Pero si di así para asustarme, feito. Se chega a unha aldea con simples campesinos, xa os come, transforman a todos e fan unha puta guerra, unha puta batallón en nada. ¿Se pueden expandir? Expandir, multiplicar, lo que quieras. Y esas cosas han atacado su aldea. Sí. Que se sepa en principio. Sí. Y a ver cuántas aldeas se llevaron por el medio. No sabe Dios cuántos pueden ser ya. Pero, ¿y no podemos hacerles frente? No. Poder puedes. Que sobrevivas es otra cosa. Yo las vi una vez y no quería volver a verlas más. De momento non tedes que pegarvos co frente de batalla de ninguna maneira, e moito menos coa división dos slats. Vale, vamos a decir así. Pero Oxalis traga saliva. aquí podedes chegar a unha conclusión que
como é posible que os colmillos vermellos teñan unha forza tan temible que hasta Rosval o único que queira era fuxir, Tens razón. Mira, vamos a darlle máis gracia. Vamos a decir, vale, vamos a contar a historia. Esta persoa, Revali, vamos a contar de que de primeiras non sentían tanto perigo porque pensaba que era a típica confrontación que podían dar os orcos, tiñan as súas tácticas preparadas, non? Ata que trouxeron un dos slats, solo un. Entón empezamos a describir a narración terrorífica donde empezaba a coller a xente máis débil e se facían máis slats. Ah, Como vale, dixo, vale. como dixo ahora mesmo noso amigo Rosval. Cara de pavor en el rostro de Oxalis. Sí. Eu poño así. Vou quitar eso. Sí. Yo voy de aquí. Xa non teño moitos menos. Pero cambio cho agora, damos un niño porque aí o tes. Era para customizalos outro día, pero sí, correcto. Vale, pero entonces imagíname que tamén temos o que ven sendo unha estimación da zona onde vivían e onde foron atacados. Sí, moi lonxe, se vos poñedes a andar, a mellor tardades 15 días para chegar alá. Vale. Vale. No, O sea, pero o ter asunto foi unha tan constancia. perigoso que se aseguraron de dar distancia á súa zona. Vale. Vale. Yo pensando, menos mal. Tardarán. Pero porque quedo... vos pensando unha cousa, das criaturas voan, vale. A capacidade de voar que teñen os grifos é bastante máis rápida do que vos ides a pé. Non teñen que surcar camiños. Se queren poden seguir unha reta perfecta e chegan antes que calquer outro tipo de vehículo. Vale. Polo tanto, Pero eso está a moita distancia. Vale. Pero eso es terrible. Si eso se extiende, se propaga como lo están haciendo, va a ser catastrófico. Ya no solo para Keoland, sino para todo el reino de Greyhawk. Todo Pues me voy al mapa. Acabo de desatar unha plaga mundial, así porque sí. No, pero esto no le podemos hacer frente solos. Esto escala a unas proporciones mundiales, ¿no? Es un puede llegar a convertirse en un cataclismo en toda regla. Hay que informar cuanto antes a todos, a las máximas autoridades. Esto es un terrible. Así me gusta, Oxalis. Dale comida a los slats. Seguro que funciona mejor. ¿Qué otra opción tenemos? ¿Huir? Al final, si se propaga, serán imparables. Hay que contenerlos mientras podamos. Quizás isto debía de ser unha das novas que ti tiñas que comunicar a entidades máis poderosas, como ben acabas de comentar. O gremio de magos, aínda que non se suele relacionar cos conflictos das políticas entre distintos países, algo que teña tanto nivel, pois quizás ese sea algo que sí que hai que mencionar. Ou quizás xa o sepan por o tipo de perigosidade que implica. Non sabes, claro. Pero o que sí que está de acordo é que a historia de terror que vos acaban de comentar é algo que viviron estas xentes e que vos superon transmitir bastante ben, máis a experiencia que ten o noso compañeiro Rosval. O que está claro é que enfrentarvos a eles non é unha posibilidade agora, nin de lonxe. O que sí está claro é que tedes que coller máis poder, facervos máis fortes. Necesitaremos toda la ayuda que nos sea posible. Igual visitar a estos orcos que Thrall nos ha mencionado y tratar de que nos vean como aliados podría ser una opción. Hacer Podría ser, pero no prometo nada.
Tenemos que tratar de pararlos. Los orcos no van a atacar a otros orcos, te lo digo en este momento. Ya Yo está, ¿no? pertenezco a ellos y no van a atacar a otra horda. Sí, le puedes caer mal. Le pueden caer mal los colmillos rojos, pero eso no significa que vayan a matarlos. Pero ¿y si los colmillos rojos les atacan? ¿No se van a Los defender? colmillos rojos no les van a atacar. Me atacaron a mí porque yo estoy en el exilio. Pero ten en cuenta, Fral, que están utilizando estrategias que ya no estás acostumbrado. Eso es lo que estaba esperando que dijeras, Roswell. Hay una posibilidad de convencerlos diciéndoles y dándole pruebas de que los colmillos rojos están trabajando con otro tipo de influencias. Algo que no es normal en las hordas. Pues espero que no esté metido con ninguna entidad rara. Entonces tenemos que conseguir pruebas de que están involucrados o relacionados con... que tienen una alianza, básicamente, con... Como ya he dicho antes, yo no sé en qué estará metido... En qué estarán metidos los colmillos rojos, pero... La cosa no pinta bien, sobre todo sabiendo ahora que esas criaturas son peligrosas, muy peligrosas. Creo que todo esto a mí me sobrepasa. Habría que replantearse el hecho de ir directamente hasta ellos. No. Hay No. que, si estos Ornis quieren recuperarse para poder volver a recuperar su pueblo, Sí. Deberíamos aprovechar para ir a buscar a otros aliados. Sí, les haré saber que no... Bueno, me imagino que ya lo sabrán, pero trataré de plantearles una tregua, que no vayan solos, que esperen a que podamos reunir a más aliados y atacar de forma conjunta. Pregúntales de cuánto tiempo hace que les atacaron y cuántos había en la aldea aproximadamente. 6 meses No sabía. e polo menos había 200 persoas. La hostia. Dos cales xa dixeron que moitos morreron e outros foron esclavizados. Eso es lo que nos han dicho. Sí. No es un pictograma muy alentador, la verdad. Pero nos dijeron también en qué dirección o tenemos alguna idea de en qué dirección se están propagando. Vamos a ver. Os colmillos vermellos asentáronse na súa cidade natal por algún motivo que les descoñecen e se manteñen un destacamento deles. Pregúntale si tenían alguna piedra mágica de valor o tal vez alguna estatua que indique una divinidad para ellos. Algo que tenga mucha magia concentrada. ¿Algún tipo de recurso valioso, dices? Sí. E vamos a decir que sí. Vale. É dicir, o sea, contavos que realmente eles procesan a súa deidade, vale? É o que sería para vos coñecedores, o Valhai, vale? Que é, a fin de contas, o deus da naturaleza e tamén do vento. A súa representación de Ovalhai é un pouco máis salvaxe, non? Como aquela entidade que manexa o vento e está alas e lle dá a capacidade de ser libres. Pero sí que é certo que no sitio onde vivían, nas cimas prácticamente dunhas montañas, no interior da mesma, pois había pues, un recurso máxico, algún tipo de, sabes,
non me lo sabe transmitir moi ben. Vale, porque como transmites algo que para ti é divino e intentas dar unha rigurosidade, sabes, científica, no sentido de que para eles a divinidade descendeu, deu a súa sangre, sabes, vamos contar unha historia así de rara e non sabedes exactamente a que atribuirlo. Ao mellor podía ser algunha pedra extraña dentro de tal, ao mellor podía ser... Eu podo entender perfectamente o que me contan, Sí, pero que entendas non quere decir que sepas o que é, porque el pode che dicir perfectamente o noso Deus morreu dentro das montañas para que puidéramos nos vivir ali. E a través da súa sangre nós podemos ter a maxia. Que quer decir con eso? Sabes o que quer decir? Ese é o rollo que che vai dicir. O Valhalla, dentro da súa magnificencia, vale, deulle esa capacidade de poder vivir naquela montaña que é o seu sitio, a súa casa, o sitio desexado para os Ornis. Sí, como un lugar bendecido para eles. Correcto. E pode dicir incluso que parte da súa carne e sangue está no interior da mesma. É o que facía que os chamáns pois puideran ter poderes, non? Sabes? Contamos unha historia así. Pero ahora ben, que quer significar eso? Que había unha pedra que emanaba poder e tocaba en tal? Non sabedes. Queríades que ir alá. E insisto, ir alá non é unha idea. Sí, al parecer... idea. Eu recordo vos que isto quizáis o que vai implicar é que necesitedes coller máis poder. E o poder, a día de hoxe aquí, como vai? Collendo experiencia, mellorando o vos equipo e buscando aliados. Esas son as tres maneiras de que podedes ter algún tipo de posibilidade contra a apocalipsis que van por alá. Apocalipsis. Una pregunta, ¿hay tribus o clanes o lo que sea de razas distintas que te puedan enseñar a hacer algo? Sí. Poderíase falar, porque se dis, no, quero aprender magia. Sabes? Quero aprender magia, pues subes un nivel de mago. Pero é que gasto un nivel de mago sí, claro. Claro, é que hai que falalo esas cousas. Hai que falalo porque non é para aprender medicina. Claro, as proficiencias e as clases é o mesmo. Ti pensa unha cousa. Cando ti tes un objeto mágico deche uns beneficios, vale? Se agora mesmo por facer tal te dera proficiencia en X clases, é como se tuveras un objeto mágico, vale? Hai veces donde vamos a conseguir e outras veces donde vos a través de tempo ides a gañar algo, vale? É como Oxalis ahora mismo que está intentando descifrar un libro que describiu outro mago. Os magos teñen unha maneira moi única e personal de escribir as cousas, pero ela está intentando pasar a través deso. E como pasa con eso? Con investigación, dedicación e moito traballo. Vos tedes que facer o mesmo se queredes desarrollar unha proficiencia en algunha habilidade. Mimase coa cámara! Increíble, pero sí, tanto na medicina como na naturaleza ídolo pode ter en algún momento. O que pasa é que hai que estudiar. É como o tema dos grifos. Ti vas a ter que ao mellor estar ou vir aquí bastantes veces para poder aprender como coidalos. Non hai tanta distancia de Salmas, vale? A idea desta zona e parte desta noite o que vai a pasar é que eles vamos a convidar, podedes vir aquí as veces que queirades, vale? Isto vai a ser un segundo fogar para vos. E iso é o que implica que houbera distraído a Zumó para aquí, para eles. E segundo, eles vamos a pedir de favor que non faledes de a súa aldea actual a ninguén de ningures. Deixemos a vos como invitados de honor, pero non queren que ninguén nin nadie os recoñezan. Que isto ten que quedar na máis solemnidade entre todos. E no momento en que faga falta botaramos axuda coas súas mans, as súas artes e os seus grifos. Esto... Podemos tener un NPC que nos acompañe. Podería de ter, pero aínda non. E outra cousiña que vos van a decir ao longo da noite, e así adianto para que podades desbarrar entre todos o que queiramos. Vamos a decir, vale, entrada a noite vades ver a preocupación no noso compañeiro e boísimo amigo Revali de que o seu grupo de exploradores hai 3 días que non volve á gruta. Vale.
De feito, non nombramos este sitio. Vamos a decir que se chama... Como se chamaría esta aldea temporal que teñen os Ornis? Ollo de águila. Ollo de águia. Perfecto. Justo o meu nombre. Fantástico, xa teño apuntado. Vale. Pois vamos a decir que un destacamento de exploradores, aparte de buscar máis provisións, recursos bueno, materiais que lle fan falta para poder seguir o seu plan de desenvolvemento e recuperación, non volveron desde hai 3 días. O habitual é que, sí, tarden un día ou 2 para coller recursos necesarios e traerlos, non? Pero hai 2 días que non volven, están preocupados. A mellor vos piden axuda, é o que quero dicir. O mellor nos podríamos mostrarlle a nosa gratitud en vez de intentar recuperando o seu pueblo e empezando por ver que lle pasou a escuadra de exploración. Sí, vamos a decir que literalmente era un grupo dos Ornis. Dos exploradores que tiñan moi boa supervivencia para poder atopar os recursos que necesitan, ervas necesarias, mediciñas e unha gran cantidade de cousas que poden levar por aquí. Mulas de carga andantes. Podes decir algo. Veo que tenemos bastante trabajo. Toda esta situación me está sobrepasando. Pues espera que llegue el momento. Eso va a ser peor. Sí, o peor é que dentro de uns días chega un barco a Salmars por aí. É que, sí, que de feito eran 4 días, levamos 2 noites fora xa. ¡Ay, Dios! Vamos a... Eso sí, lo de la cena, ¿y eso cómo cuenta? Como conta? ¿Como descanso o...? Largo, sí. É dicir, aquí van pasando as horas, ahora mesmo non puxen aí o... Hostia, das horas onde vai? Calendar. ¿Pero qué hora es actualmente? Dame un segundiño. Vamos a decir que son... Bueno, as 12 non, vale. Non nos flipemos tampouco. No, home, no. Vamos a decir que son sobre as 8 tirando para as 9. Son as 9. ¿De la noche, no? As 9 da noite. Vale. Vamos a poñer toda oscuridade. Veña, vamos a poñer toda oscuridade. Hala. Bueno. Creo que debemos descansar. Sí, Y ya mañana estaremos más frescos. Yo voy a salir a que me dé un poco el aire. Vas a tener pesadillas. No lo dudo. Si quieres que te dé el aire, pídele a uno de estos que te lleve volando. Eso es cierto. No, gracias. Como por cualquier cosa me resbalara la caída, mejor no. No me gustan demasiado las alturas. Womans. Dios, chico. O que vou facer, se me deixa, sin embargo, salir ao exterior e ir ata a árbore que está ali. Sí. Voy a pedir permiso ao líder para ver si puedo acercarme ao árbol. Un faino directamente e outro pide permiso. Está ben, sí. Vale, Oxalis, ti vas ali sin problema. Pictograma, outra vez. Dalle Rorbal. ¿Pictograma o qué nos enseñas en plan árbol, yo, allí? Pictograma. Vale, pues... ¿Destrezas? Sí. Yo observando cómo curan a Asumo. ¿Asumo? Tua. No puedo ver o aprender algo. Vas a necesitar más tiempo para acabar aprendiendo o eso. Claro, o sea, me refiero que ¿qué pasa? ¿Tengo que ser tirado o simplemente es tiempo? No, é tempo. Ah, vale, Neste vale, tipo vale. de casos, cando queremos aprender algo, vale, é dedicarlle moito tempo, vale. De feito, é Vale, o que digo, entiendo. moitas veces necesitas de tempos de inactividade porque implican estar unha semana inteira ou a mellor 15 días estudando a estudiar, a buscar unha competencia, vale. É dicir, levas o seu marxo.
necesitarías vivir aquí un par de semanas solo. Eso podémoslo Venga, conseguir, chicos. pero cando se dé o evento correspondiente. Xa che digo, eles os que poden facer é darche o coñecemento necesario. Que pasa? Non te entendes nin papa. Ese é o problema. Vale. Ese é un Claro. dos problemas principais. Eles podenche aquí, venche aquí, levanche tal, vas ver as cousas e ti podes aprender por ver, replicar e que che vayan guiando Oye. pouco a pouco, pero é máis difícil porque non entendes nin papa. Vale. Si tuviera un pergamino podría entenderlo. Se podes castealo, sí, pero creo que non podes, porque o de comprender idiomas ten unhas clases. Sabes, pergaminos teñen clases asociadas. O monje non é un caster. Ese é o problema. Por lo tanto, probablemente hai que buscar, probablemente hai que usar axendros, vale, rapaces, porque hai o personaje que vos pediu esa mierda e comprarlle un objeto mágico que vos permita entender idiomas sen ter esta necesidade. Solo vos lo digo. Está esa mecánica. Ben, Rosval, queres hecho un momento mirando? Ti ves un dibuixo que aparece un árbore, apareces ti, sabes, o sea, como que che dá a sensación de que ti estás describiendo realmente o que queres, pero esta persoa simplemente che acaba dando unha fruta na man. Quedaste mirando así a fruta ao mellor, pero ves así, sabes, porque además é grande, o sea, como se fora do tamaño dun mango, con mango, joder, son así, pero, sabes, que dache unha man, diche algo en Auran e vais. Ahora tes Vale, unha fruta. pois collo a fruta e marcho detrás de Oxalis. Xa me dá igual. Non Ya no viste están ningún conmigo, ¿no? problema. No. Ti dixaches que Vale. te ibas a quedar co páxaro. Eles xa non están ali, eh? Sí. Correcto. Vale. Chama a Oxalis. Oxalis! Está os dous no árbol, non? E se se gira, Sí, e se se gira, lanzo a fruta que me deron. Para ti. Ah. Bueno, imagino que a Coyo ven. Perfecto. Tirada de fuerza. A ver si de repente le falta la cabeza. Vamos. Y Vale. la guardo en el bolso para tener raciones para otro día. Vale, aquí é importante. Esta árbore non o verades visto nunca. Se miras no Atlas, non aparece. Vale. Nada. Bueno, Atlas realmente é máis un monster manual que outra cousa, pero Sí. A estatua que está cerca do árbol. eso tamén Supostamente. agora. Vale. A estatua é como... Bueno, non sei se vos lembrades, vale, os monolitos que había na arboleda onde Thrall había descansado. Este No, tamén porque non sería cheguei a moi- entrar a ela. Vale, mala sorte. Porque isto que é unha estatua moi ben labrada, vale? E nela vai estar cuberta de distintas formas, círculos. Similar, insisto, a un monolito que había na arboleda de Obadhai. O problema é que vos non sabedes recoñecer estes símbolos. Toco monolito. Porque sí, para ser como me toco para ver o que se pasado. Non reacciona de ninguna maneira. Isto non é un monolito, Cuidado. Que teña grabado os mismos símbolos non quere decir que sexa un monolito. É como se fora unha Pero podía haber sido un gigantesca, vale, gigantesca, porque ao mellor é case tan alta como a árbore que tedes aí, vale? E o árbore é de alto, pois ao mellor uns 30 pés. Ah, eso non é tanto. Ao mellor uns 50-60 pés, vale. Bastante alto. Puedo tratar de identificar os glifos ou as diferentes hendiduras que ten a estatua para saber que pode ser. Sería tirar religión, porque neste caso todo relacionado ás artes druídicas veñen tamén relacionadas coa divinidade. Bueno, non é esa parte de religión, sabes? Non é en plan mi dios me dá poder, jaja, senón máis relacionado ca naturaleza. É como... xa te digo, é que non sei se interpretalo tamén como naturaleza. No, naturaleza é máis de que vai este árbol, este... Tírame religión. Claro. Religión. Tireu tamén? Todos os que queirades. Bueno, os que estén aí é que queirades, que ti non podes ser. Ti non podes. Vou usar guía. Ti quedaste aí co grego, man.
un 16. Sí. Os ratos, este así. Vale. Non notades nada distinto. É dicir, dadesvos conta de que isto ao mellor pode estar relacionado con algún orixen druídico, pero non tedes nin idea. O que si Pasar como árbol para ver que tal é. A ver si noto algo raro. podes ver os surcos, as marcas. Este árbol leva aquí moitísimo tempo. Vale, podes ver nas súas estrías como ten moitísimas. Nada, increíble. Un supervivinte. Non notedes nada. E ahora dime, José, quero detectar magia, tiro un ritual, ou casteo aquí 7 feitiços distintos para explorar todo. Podería, pero só me permite saber a que escola pertenece pouco máis, o sea que... Se é un obxecto máxico, non, correcto. Eu igualmente vouche dar a vontade, vouche facer a axuda de máster nese sentido. Vamos a decir... Eu iba a utilizar detectar magia. Perfecto. O sea, calquera de vos dous utilizades de detectar maxia e dedesvos conta que tanto a árbore como a losa esta de pedra, vale, que ten estes símbolos druídicos, efectivamente están impregnadas nunha maxia, vale. Parece que nunha maxia non acabades de saber agora mesmo a escola, parece que como tal estes dous corpos son máxicos, vale. Pero non acabades de ver que tipo de escola está relacionada. Non hai nigromancia, non hai evocación. Evocan poder, nada máis. Evocan forzas antigas que poden manexar a ordimbre, pero descoñecedes por que están aquí e que é o que poden facer. ¿No nos había dicho Thrall que se había quedado dormido al pie de un árbol y una criatura sobrenatural le había pedido algo? ¿Crees que esto que tenemos aquí será lo mismo que lo que le ha pasado a él? No lo sé, habría que preguntarle. Sí. Yo no sé qué clase de porro se fumó en ese bosque, Oxalis. Sí. Sin duda. Pues voy ir de volta xa. O sea, ao final tratase de un pequeno paseo, non? Ao aire libre para despejarse. E voar hasta donde está Thrall, porque a fin de contas van a estar todos os huevos, somos páxaro de nós. Sí. Ainda que sexa, se non hai ningún orni cerca, uso ao... Que tes aí? o costo. Bombones? Sí, bombóns. No, son bombóns. LOL. É Malboro. Que dices? Que cabrón. É o chocolate, é bombón. Son los porros que se fumó Thrall. Mima, bombón vai de entrar TVR. un reino máxico outra vez. Ben, vamos a decir que como antes xa lle dixeches dunha maneira, este tipo de comanda, non? Xa podes replicala, non fai falta que tires e pideslle a un dos aracrocas que estaba aí. Sí, se non hai, pois pido ya a Bibi que busque un. Non, sin ningún problema, é dicir, non é tan noite, a xente está celebrando e vos estades explorando un pouco o sitio, polo tanto non hai de ter ningún problema para que un dos soldados, vale, que hai por aquí, que son moi poucos, vos leve hasta lá. Pois voume acercar a Thrall. ¿Sabes? Hemos encontrado un árbol que se asemeja al que tú nos has dicho. Tiene magia recorriendo su interior. Igual la fumada esa de que la criatura que te llevó a otro plano no es tan fumada. ¿Quieres venir a pegar un vistazo? Porque nosotros nos entendemos muy bien qué secretos guarda. Alice, ¿Cómo? no te metas en mis asuntos. Vale. Nada, Con lanza aí. yo tampoco
Un no bastaría. Joder, hasta odir Roswell. Oswald. Tú quisiste. No, Roswell no la apuntó Oxalis. Tú me dijiste que querías matar a ellos. Yo no te dije, no te pregunté nada. Simplemente dije que sí, a atacarlos. Bueno, Lo pero mismo no- le pido a ella. bueno, Os pero dije que tenía la marca. Y lo que me No pasó. No te dije Bueno. nada mal, solo dices no. Pero es que Oxalis insiste. Y va a seguir insistiendo. Por favor, os lo pido, dejadme tranquilo con el grifo. Pero si te hemos ayudado, la mina ya la está cerrada. Lo sé. Bueno, nada, solamente era para dejártelo saber. Que si buscas un árbol mágico, ahí tienes uno. Venga, chao, buenas noches. Me largo. Adiós. Eu marcho tamén. No. Pobre Oxalis. En realidad era para que. Quiero quedarme con el grifo, no me pienso ir al árbol. Vale. Fantástico. Pois os demais, todos, tiramos un descanso longo. Vais a facer de día. No meu descanso largo vou a usar... ¿Dónde estaba o objeto ese? O de o sagrado da pedra filosofal. Bueno, estudiar. Vas a empezar a estudiar. Aquí todos estudiamos, nada increíble. Tío Oxalis, eu entendo que tamén aproveitas para mirar o libro de Sambalit, non? Sí, si teño tempo, No. sí. Son 8 horas. Yo me voy a tomar algo de whisky de lo que tengo que me dieron. Disfrutades da noite. O descanso longo, hai que recordalo, son 8 horas de tranquilidade, das cales 6 son para dormir, vale? Como mínimo. Que ya no puedo hacer nada. Claro, o rollo é, se digo, deixar os días solo para as cousas, é que se ten a cousa. Vale, dame un segundiño. Igualmente, poñedo vos todo o descanso longo por se perdeches algún recurso para recuperalo. Oxalis, canto tempo che queda para o do libro? Dixéramos que eran 3 noites que tiñas que facer eso. Estou dudando se libro ou se tratar de empezar a indagar sobre a pedra luminiscente de Crotolamium. É verdad que chamáramos así, que gilipollas somos. Ai, Dios, cada vez se pega un dios eso Scrotolamium. Moi ben. O que ti decidas. Roswell, ti, se te digo, púntate 2 horas menos para ese libro, vale? Quedaríanche 6. Creo que se refiere que vai tratar de pasar a noite desperto para usar as 8 horas lendo o libro. Sí. Eu non teño exhausto. É verdad, que un puto constructo. Bien. Que mal se funciona. Os mans que se me inventan a historia por todos lados. Ah, vale, superar unha prova de inteligencia, coñecemento arcano. Tira o coñecemento arcano. Menos mal que o dixen preparado para que eu me acordara. Para que o lera e dixera, ah, é verdad. Me cago na puta! Puto viste! Podo usar guía. Que che salas bolas, uso que che salas bolas. No, para este caso cando é estudiar non che podo dixer usar guía, vale? Decir, o guía é concentrarte durante 3 minutos, sabes? O sea, non é vou acabar o libro, vou botar guía. Non vai así o rollo, vale? O sea, ti estás estudiando, literalmente. Pero tira guía igualmente, tira un dado de 4 para ver que pasaba. Chegabas a 30, pero junto que teño. Hostias! Ui! No. Queres me pegar un tiro nos huevos, tío. Pero ti queres que che diga como se fai unha pedra filosofal, man? Porque vamos a ver. Por que? Para algo estudia e non. Vale. Te dixete que como estudia con esfuerzo
Se pode conseguir. Todo se pode facer. Vale. Daste conta, vale, mentres ti estabas lendo este libro, que isto está cargado das anotacións do alquimista que estaba na mansión, cando estaba vivo. A maioría de probas son intentos futiles sobre intentar sacar crear a propia pedra filosofal. Todos fallidos. Sin embargo, ti tes a capacidade de non ser un puto mono peludo, ou mellor dito, que non ten pelo. Claro, moitas das anotacións son incorrectas. É fácil de ver para ti. Estás acostumado a, bueno, cacharrear en distintas mierdas relacionadas co arcano. Xa se pode ver. Dios, pero ao marxen desto, vale, sí que vas a necesitar uns cuantos materiais para poder facer ou intentar facer esta pedra filosofal. Unha delas é un corazón de bruxa, vale? Cando digo bruxa, refírome a unha hag. E cando digo unha hag, é unha saga, vale? Unha saga nocturna, neste caso. Os outros materiais falan de cartos, moedas, xemas e os típicos componentes que se consumen ao realizar o feitizo. Entre eles, vale, unha perla. A perla negra. A perla negra. Vale. Bien. Coméntoche. Isto dá como resultado un obxecto máxico. Vale. Ti crees, a través dos teus coñecementos, sacaches unha moi boa tirada, superaches un valor de desafío 25, vale? Por lo tanto, eu creo que se recuperas os materiais con ese 26 que tes aí, non debería de facer falta tirar nada, solamente que impliques o tempo para poder crear o obxecto, vale? Vale, o tempo non o conoso hasta que fago o ritual, non? Non me acordo agora, depende da rareza do obxecto, leva unhas horas máis ou outras. Ao mellor pode ser facelo durante 3 días ou ao mellor pode ser facelo durante 8 horas. Pero conseguir o corazón dunha saga cétrina, ojalá. Unha saga nocturna ao mellor é un problema. Non é tanto lería con os lads, vale? Tita Ethel non era nocturna. Era do pantano. Amigo. Correcto, que son ainda máis complicadas. En serio? Sí. As cétrinas son as que son sagas... Ui, joder, que as cétrinas, que son as verdes. Non quero falar das verdes, quero falar das oscuras, das nocturnas. As nocturnas fan que a xente durma entre en pesadelos e lles vayan consumindo a alma por aí. Por lo tanto, eso que tedes que cazar. Ahora ben, quizáis, e solo quizáis, esto estaba destinado para que se fixera cando tuviéramos máis nivel. Pero esa receita, vale, apunto. Perla negra, Vale. corazón de saga nocturna, e vamos a decir que necesitas 5.000 euros Uf, que se consumen no traballo. te volven a roubar dudo moito. Nada lo será. Vale. Roubaronche porque che pegaron unha malleira, acabo de decir. Aquí o que lle roubaron de verdad foi a Zral o puto Matías. Y anda por ahí Save. Yo espero que me lo encuentre. Sí, podes, anda por aí Save. ¿Por dónde? Liberaron, ¿no? Porque escoito as partidas. Eso. Claro, Eso claro. tú non lo sabes. Eso, ti podes contalo como Josebi a Sabas e Rubén, os xogadores, no? O sea, os xogadores, Claro. os aventureiros, no? Pero escuchar las partidas no te adelanta de lo que pueda pasar. No, estades no No, mesmo porque les fan punto. outras cousas. E fan outras cousas. Les fan outras cousas. O común, Ah. sí, cando vos diga, ei, non escoitedes isto, que fagades tal, ok. Pero o demais non. Rollo, chicos, chegou o barco. Entonces aí, como é algo que vamos a ter que facer os dous, pois hasta que eu non o faga, non o penso escoitar. Claro, correcto.
Os demais podedes Pero- escoitar. Deixo vos digo, eles a súa secundaria acabou Porque- na morte. Vos ainda estades generándome máis secundarias porque queredes salvar a todo o mundo dos colmillos vermellos que van a facer un apocalipsis e quero me pegar un tiro nas pelotas. Porque nos creamos lore, eles tamén crean lore. Claro. Pero a culpa é túa por intentar pasar un apocalipsis. Cala a boca, Roswell, cala a boca. Non che quería meter un beholder aí. É que tiña que poñer un slap porque era de suficiente peligrosidade e non era un main flayer, que non iba a poñer main flayer. Tiña que desincentivarnos a ir. Sí, pero Vale, igualmente pois pode eu- ter o que dixen, é dicir, se hai slaps de por medio. Vale, e ti recoñecelos. Ben, ahora seguindo o punto onde estábamos. Roswell, o que che acabo de decir. Apúntate as cousas nese puto libro, sabes, clic dereito, das de editar, tic, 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 e poslle, necesito tal. Cando teño os materiales, podo facer o objeto co tempo necesario. Ainda non sei cal é, sabes? Apunto porque probablemente se me vai a olvidar, non o poña no libro de apuntes que teña e dije, o que? Que me diste, man? E logo vexamos e digamos, é verdad. Vamos a editarlo. Ben, e agora, pouco tempo. Oxalis, ti que decidiches facer? Eu vou indagar na pedra luminiscente porque teño tres opcións, en verdad. Teño o cuaderno de feitizos de Sambalet, a pedra ou empezar a traballar nun pergamiño. Vas a facer un pergamino? Joder, arreglaste la punta. Vale, como ti queiras. É unha das opcións que tamén. O que para que no pergamiño non sei que realmente o único que podería usar pergamiños aparte de min sería Roswell. Non é a opción máis interesante. Eu recomendoche que agora mesmo, ao nivel en que estades, vale? Coa de cousas que vos veñen en riba, o estudios o de Sambalet para ter os máis feitizos, ou se queres, mira a pedra. Pero a pedra pode repercutirche en facer nada. Vale. É que teño moita curiosidade tras ver o uso que lle deron á pedra na cova e vou tratar de ver porque ademais a academia pideume esta pedra en específico e quero ver que valor ten esta pedra, que cualidades ou propiedades. Estamos en el descanso largo, ¿no? Pode ter, efectivamente. Estamos Pues en ahí. descanso largo. Sí, Sí, esto todos, no todos, descanso todos. largo. Todos. Ah, estamos, vale. Xa fixeche o descanso largo de noite, o sea, xa pasou a noite, non? Pero agora está me dicindo Oxalis que é o que fixo na noite. Igual que vos fixeche as cousas. Sí, yo, la paja. Vale, entiendo. Pensé que ya era de día. É de día, pero estamos facendo ese intermedio. Listo. Sí. Vale, pois Oxalis, se queres ponerme tirar coñecemento arcano, vale. Xa de primeiras. Arcana. Nada, Vale, un tedes 23. os justo de darme polo cubo por todos os xeitos posibles. Yo no he tirado casi nada hoy, ¿eh? Sí, con no, guía. é verdad. Pero xa desbarrachetes todos un collón, xa empecé a apuntar todo. Un 27. Estás estudando a pedra? Sí. Vale, vouche dicir o mesmo que lle dixo ao teu compañeiro cando estudou o libro. Este tipo de tarefas non che permiten ter o guide, vale, porque é unha tarefa que che leva máis de son 2 horas de tarefa, vale, non é como lanzo o guide e tal, non é como vou acabar a tarefa en menos de antes de 10 minutos, tiro o guide, non, por tanto, se un minuto. Ok, entendo. Vale, vouche contar un pouco o que crees que podes facer con estas pedras, vale. Ti estas pedras podes utilizar para nun futuro, vale, facer ou almacenar feitizos, vale? Cuidado. Almacenar feitizos. Pensas como utilizou a pedra aplastacráneos, porque víchedelo. Daste conta de que eles teñen a maneira xa de facer eso e ti crees que seguindo X procedimentos podes almacenar feitizos.
e usala cando ti che faga falta. Piscas. Como se di? Sobrepasando as limitacións técnicas dos feitizos, ou seja, como se fose unha poción que calquer individuo poida usala independentemente de que sexa caster ou non. Rompecráneos non parecía un caster. No. Entonces sí. Oh, é moito mellor. Interesante. Unha pedra contenedora de hechizos. Agora ben, cal é o máximo poder que pode albergar? Non o sabes. No, Como podes meter un feitizo? Non o sabes. tampouco. Pero pola tirada que sacaches é o que che podo dicir. Esta pedra empregarse para eso mesmo. Avanzaches bastante. Apunto na pedriña se te sai a pedra, pois vale, a pedra podo facer isto. Vale, perfecto. Listo. Vale. Cos novos raios da luz accedendo á cova despertanvos. Vale. Non fai falta que veña alguén desta xente se vos levante. Non. Esta cova ilumínase bastante ben gracias aos brillos e á gran apertura que dá a toda a paisaxe que podedes ver. Ben, agora quero que me digades que ides facer pola mañá. Esta xente pediuvos especificamente que os axudarades a topar os seus exploradores. Non poden abandonar os seus soldados porque son moi poucos. Non Para poden... empezar, yo voy a mirar cómo está el estado del grifo. A moito mellor. Vamos. Uf. O descanso axuda. E os curativos e os feitizos curativos divinos que aplicaron son bastante efectivos. Parece que os traballos que aplicaron nel fixeron milagres, porque incluso podes ver como esa ala que estaba desgastada, non? Ao arrastrala, esas plumas que se vían feridas se recobraron o seu brillo natural, o seu esplendor. Esta xente sabe bastante ben o que teñen que facer cos grifos. Nótase que saben amaestralos moi ben. Vale. Eu voto por axudares a buscar os exploradores. Sí, que nos reunamos. Se fai falta estades todos na plataforma onde están os grifos para que Thrall se quede tranquilo. Eu que iba a comentar que cando nos reunamos os tres, xa sexa para desayunar ou para reencontrarnos, comentarlle a situación dos exploradores que nos fixo saber. Entonces diríalle Thrall, xa sabes, xa sabería o que pasou con eles. Y sería empezar rollo y eso es así, es como estamos. Esta es la situación. Vosotros, ¿qué sugerís? ¿Cuál debería ser nuestro curso de acción? Oswald. ¿Estaban muy lejos los exploradores? Claro. ¿Cuál fue el último paradero conocido de ellos? Mira, sabedes que vos andando en mediodía chegaríades á zona onde deberían de estar buscando recursos. O que si non vos saben dar unha indicación fija, porque estes exploradores móvense por libre. Sabedes que teríades que tirar supervivencia para localizar o seu campamento. Polo xeral, esta xente deixan un rastro o suficientemente bo e non suelen dormir. Bueno, dormen na intemperie, para que poden verse. Levaron unhas tendas para dormir, é o que quero dicir, vale. Non se quedaron a dormir baixo a palla e a erva. Mediodía, o sea, chegaríamos a 12. Sí. Non pasín o tempo, pero sabemos un momentiño. Sí, correcto. Vale, podemos echar un vistazo y a ver qué sale. Y al día siguiente, si todo sale bien o no, podemos volver a las armas. E de chegar xusto no... Por mí bien. Es increíble. Aquí 0 días de descanso para Oxalis. Nada de compras, nin tiendas, nin hostias.
Nada. Nin buscar xente que nos meteu unha malleira, nin nada. Moi ben. Eso, la diversión viene después, primero el trabajo. Jesús. Vale. Entón, abandonades a aldea do Ollo da Águia para buscar os exploradores? Obligando ao máster a levar rumbos que non tiña previsto ni preparados. Non pasa nada, que teño ferramentas para iso. Oh, nice. Menos cando queredes ir combatir a un apocalipsis. Aí xa vos dixo claro, parade. Como está a situación actual de tempo, rollo? Canto queda hasta o desembarco do barco? Non sabedes. Ou a chegar? Ti supuxeches que en 4 días está aquí. Vale. O que realmente pasa é que estiman que entre 4 e uns cuantos días este o barco aquí. Entendo, perfecto. O que pasa é que tedes que estar cerca de Salmars para que cando pase eso vos digan, o barco está vindo. Os nos exploradores avisáramos. Bueno, sí, el lugar que los han avistado por última vez no parece muy lejos de aquí. Podríamos acercarnos y ver qué es lo que ha sucedido, pero abogo por no irnos demasiado lejos. Tenemos que volver a Salmars y alejarnos sería demasiado contraproducente. Está bien. Aún tenemos recompensas que recibir de allí. Ah, cierto. Los documentos estos. Está bien, pues vayamos y volvamos. Oxalis, te recuerdo que no hables nada de la mina con la gente. Nada de... No hablar de las minas, no hablar del pueblo de las águilas, no hablar de nada, claro. Si quieres ir a prisión, adelante, pero yo no pienso pagar el pato porque tú te quieres contar todo. Pero sin embargo sí que le diremos lo de los colmillos rojos, ¿no? ¿Y dónde encontramos los colmillos rojos, Oxalis? Pero es necesario. Bueno, claro, es que si... A mellor tes que enviar outra vez unha carta á Academia de Magos ou a unha organización fora de Salmars para que non delincas. Sí. Y evitando dar detalles concretos de la situación en la que estaba envuelta cuando obtuve esa información. Aí xa dependerá de ti, pero sí. Está bien, está bien. Para cuando lleguemos a Salmars seré una tumba. No diré ni dónde hemos estado ni qué hemos hecho. Diré pues si Salmars te meterán en la cárcel, que será tu tumba, me parece a mí. Diré... Vale, ¿y cuál es la cortada? ¿Dónde hemos estado? ¿Qué hemos hecho? Que seguimos a un grifo y lo perdimos durante un día. Ajá. Vale. Por lo menos no hay que mentir. A mí me sirve. Podemos decir que el grifo fue atacado por algo. También podemos decir que el grifo fue atacado por los orcos del Gran Rojo y lo defendimos. Cualquier cosa. No digas nada de las minas y listo. Vale. Me parece correcto. Pepa, Eides. Sí. Vamos a pasarnos. Vale, vamos ya. Vamos a dar as breves indicacións de como tuveron que sobrevoar a zona os seus compañeiros, os seus exploradores, para que puderan chegar ao sitio donde terían que obter estos recursos que son moi necesarios para eles. Entre outros, plantas, ervas medicinais que se utilizarían para distintos recursos, para, distintas enfermidades, afeccións, chamémolo X. Incluso Thrall deuse conta de como estaban a tratar
con que ervas, que tipo de ungüentos lle aplicaron ao páxaro, a igual como esos sortilexios medicinais, non? Esos son os materiais que, entre outros, necesitan. Tamén necesitan uns cuantos víveres e vos non podedes ir voando. Lamentablemente, tedes que ir a pé, co vosa mula e, con sorte, sacar algún animal da bolsa de trucos para que vos axude cargando cousas no caso de que atopedes algo. E no caso de que faga falta. Sleipnir é a bolsa de trucos que tes. Bien. Quen vai de primeiro? Explorando ou utilizando a súa supervivencia para guiar ao grupo? Eu non sei quen ten máis supervivente. Creo que era Zeral. Pero gustame preguntar. Non se choi. Di algo. Survival. Tira aí, home. E aí sí que podes botar un guidance, ¿Un qué? ¿Un pedo? Guidance. Vale, Zeral. A ver, os ornis voan. Como lle buscas o rastro aos ornis que voan? Pois ti me dirás, colega, pero ti atopa, vale? Porque non é que suelen deixar moitos non suelen deixar moitas trazas, vale? Pero daste conta de que sutilmente hai unhas follas que se moven, algunhas ponlas que están arrancadas e sobre todo algunhas plumas, vale? Poderían ser perfectamente algún que outro páxaro, pero ti vixelo suficientemente ben, viste esas garras que tiñan por pés e coinciden bastante co que, bueno, tú eches vendo este último día, vamos a decirlo así. Vale, ao longo desta camiñata, tras encontrar as pistas adecuadas, sodes o suficientemente rápidos como para chegar incluso antes do que deberíades. Vamos a decir que pasaron... Saíche de sobre as 7. Sí, 7 da mañá. Levantaste de Sí. Vai. Vale. Sí, conectei o Windows a 7. Vale, vamos a decir que chegades as 11... Sí, porque era cedo cando nos fomos a editar. Vale. Porque dixen que levaban mediodía. 12 horas. Vale, entón vamos a decir que chegades sobre a hora de comer. Perfecto. Vou cambiar de escena, se me permiten. Sí. Ben. Diante vosa, antes de que cheguedes, que se me olvidou, a choiva empeza a caer. A auga empeza a mollar e Sleipnir tamén. Ende que estuvo disfrutando das comidas de onte sen molestarvos moito, porque lle traía fruta e outro tipo de comidas que non lle solían chegar, coa choiva podedes escoitar os seus queixidos. Chegades a un pequeno campamento totalmente destrozado. Hai unhas pequenas casetas improvisadas para cubrirse da choiva. Bueno, simplemente poder descansar. Parece que hai 3 días aproximadamente que non se están utilizando. Hai signos de que aquí estuvo xente descansando, pero non se lle ve rastro por ningunes. Que ides facer? Investigar. Percepción. Sí, tiren. Era poñerme a refugio da chuvia. Eu non me oxito, así que da igual. Yo soy hombre, así que me da igual. Dios. Yo tengo un pelo muy liso y sedoso que no me gusta que se encrespe con la lluvia. Vale. A percepción vaiche permitir ver algunhas cousiñas, dar certos olores, ver que o ambiente está cargado de algo que che sona bastante. Vale, Zeral. Podes notar como hai certa enerxía férica no ambiente. Hai algo que toca o Feywild e que está con vos ahora mesmo. Rosval. Sí, podes ver como houve unha pelexa, como a través do chan algunhas marcas, algunhas rasgaduras das teas do que é este pequeno campamento delatan moi claramente como
algún tipo de criatura tuvo unha pelexa con estas xentes e gañou. Gañou e se os levou ás profundidades do monte. Podo ver un rastro así de como se os levou arrastrándose ou algo? Sí, o feito coincide bastante ben con ese cheiro do Feywild que coincide co que viu tamén Feral. Vamos, que seguides por aí, ides a seguir as huellas que veo Rosval como o ambiente máis cargado por o Feywild. Que nota Feral. As dúas coinciden na mesma dirección. Sí. Podría saber o tamaño da criatura, si hai huellas ou algo por aí? Vale, vasme tirar, vale? Importante. Dixen importante, pero non teño a captura de... Son un melón. Un segundiño que chivo quedado antes que tirar, Puta mierda, no funciona. Un dado de 20. LOL. Así, sin máis. Sí. Ai, Le he dediqué a cada ao máster. Intentade. vale, ti, Josebi, acordaste de cando fixéramos o one shot donde estaba Josué? Cal deles? O único. Bueno, o one shot, o que fixéramos en Foundry aquí. Vale, entendo, sí. Acordaste do cabalo? Sí. Bien. Que bien, justamente a miña peor pesadilla. Que malo pasei. Estou poñendo unha escena. Que malo puto pasei. Mejor que vaya bien para aquí. Joder, non xa? No, ti Foi. segues. Vos seguides o camiño. Ves o... que a criatura é dun tamaño grande, large. Vale. De feito, vou pedir que me tiredes natureza. Nature. Naturaleza. Impresionante. Aquí sí. En principio non Bueno, uso sabedes guía. que hai criaturas do Feywild que son moi grandes e que teñen pezuñas. Pero podría Se me permite, ser... igual saco un 15. Podría ser tantas cousas. Realmente no. O sea, que teña jarro, que sea tu Feywild. No, jarras no. Hai algo perforante que ten, Jarras no. pero non son jarras. Circular. Mi má vai ser increíble, porque isto vamos a deixar para a semana que ven, non me botou un combate agora porque non se va a mi base por datos. Vale. Vamos a cambiar de escena. Antes que nada, vamos a narrar un pouco. Continuades este camiño. Con calma. Con cuidado. Entendo, verdad que vocedes con calma e con cuidado. Porque o A resto... pregunta é, Che, Ademais polo barro. Polo fango Vamos. que hai. vamos a seguir a ir a buscar o bicho. ídelo a facer. Como de longe se estima que está? Non sabes. Foi reciente o que pasou? No. O campamento leva así un día ou dous, Podes ver nas marcas. Na investigación e a percepción que sacaron, veno bastante claro. Isto leva así uns días. A canto tempo estamos de Salzmarsh? De Salmars. A unhas cuantas horas. 5 horas andando, ao mellor. Bueno, no. Prácticamente Eso é onde estaba antes. Eso é desde a mina, a nada. Claro. Uf, ao mellor hai que sumarlle unhas cuantas máis. Uf. Longe.
Y si volvemos a las armas y nos preparamos mejor, parece que la criatura esta puede dar problemas. Sodes uns cobardes. Ides deixar a vosa palabra. A lo mejor. No, pero puede ser que perdamos o barco. Ou a vida. Depende, non vos vou dicir máis. Puedo hacer que Vivi vaya a Salsmarsh y se encargue de notificarnos de cualquier Sí. Por suposto. noticia que pudiese provenir. Insisto. Sí. Si os sirve, eso nos permitiría estar informados, pero implicaría que no podría pelear con nosotros. Bueno, Nunca peleó con nosotros, si no recuerdo mal. Fue cazado por esqueletos. Eso te iba a decir, destruyeron os esqueletos. A veces pasa. que eso non sei como lle alcanza unha espada a un bicho que está voando, porque ten altura. Alcanzan. No, eso non é o problema. Vale, vendo que os meus compañeros están indecisos sin decirme, vou usar a bolsa de trucos e vou sacar 3 bichos. Moi bien, usando os recursos. Vale, quero que tires. É un dado de 8 da bolsa. Pregunta. Sí. Aí. Además, Yo, dice, Un 4. Volveu a salir E outra outro vez o puto Badger. Salieron dos xabarins. Sí. voar. Hostias! Sí, Sí. efectivamente, dos xabarins. Unha teixón. desas. Sí, un teixón. Ah, Correcto, non sei como se dice. Un teixugo. Non o sei, é verdade, sei que ten un nome curioso. Teixugo, ¿no? Pode ser, non o lembro. Vale. Vou vos ensinar o que atopades, porque isto pode ser un combate ou non. Vámoslo deixar aquí, justamente, para que se teña o noso camarada tempo. Vamos a deixar 2 xabarins e un Badger. Damos un segundinho, que vamos a poñer aquí na escena. Además estoy pensando de que puedo mandar a Kurusha para ali, independentemente do tempo que lle leve chegar, despois facer que volva é instantáneo, porque non ten que traer nada con ela. E podes volver ao teu bolsillo. Sí, xusto. Vale. Quer decir, Ben, o aire do Failmoon cárgase máis no ambiente. Parece como me se as permites, ervas se puideran mover. Si fases todo moi bien. Se fases tú con vive. Incluso as árbores parece como se tuveran certo movimento propio. Hai algo que carga o ambiente completamente. Na distancia non vedes corpo ningún vivo. Hai dúas ornis que están destrozados no chan, marcas de feridas mortais máxicas no seu corpo, e parece como se estuveran aí de reclamo para algo ou para alguén. Entón, na distancia, vedes a criatura, vedes un unicornio con unha estela maligna. Védelo, verdad? Sí. Vale, pero máis que un corno parece unha espada. hai que preocuparse, amigo. Hai que preocuparse. Ben, vámonos deixar por aquí.